Sí, así escóitase. Sí. Vale, perfecto. Podemos empezar, Alberto, sí. Sí. Bueno, mirade, bos días a todos. Vamos empezar, bueno, casi sobre o horario que tiñamos previsto, un pouquiño antes, estades todos aquí, temos o aforo completo. Entonces, primeiro, pois darvos a benvida a todos. Hoxe acompáñanos alumnos da Escuela Taller de Lalín. Dámosvos tamén a benvida aquí ao Laxeiro a estas xornadas de emprendemento. Sabedes que traballamos 2 días, dous venres, e hoxe pois temos as últimas ponencias. Eu agora simplemente o que vos vou a dar é eso, a benvida a vós, darlle a benvida a todos os que nos están escoitando a través do canal de YouTube do Concello de Lalín, a través deste streaming que estamos emitindo, e quería tamén aproveitar esta primeira intervención pois para saudar tamén de unha maneira especial pois a tres compañeiras que nos están vendo, tres compañeiras de departamento que nos están vendo a través deste sistema, que por temas de saúde pois non poden estar hoxe aquí. O que quería era pois desexarlle unha pronta recuperación ás nosas compañeiras, a Amalia, a María José e a Susana. Mirade, estas xornadas que se fan desde o viveiro de empresas, nós temos aquí un viveiro que non é outra cousa que unha instalación física donde vós podedes desarrollar a vosa idea de negocio, poñer en marcha o voso proxecto de empresa pois de unha forma o máis barata posible, porque non ten coste ningún. Temos dúas empresas funcionando, despois presentareivos a José Manuel. José Manuel é o fundador de DAIS, unha consultora que vai ser o primeiro que vos vai a contar aquí un pouco a parte primeira que temos, que é sobre o perfil do emprendedor. Despois temos outra empresa traballando, a de Juan Sícolo, que é unha empresa de montaña e naturaleza que se chama Mavida. A xornada de hoxe vámola estruturar da seguinte maneira. A primeira ponencia é unha ponencia teórica que vai a impartila José Manuel Pereiro, socio fundador de DAIS. Despois esperamos unha vez remate José Manuel, a seguinte ponencia, vamos a ter aquí ao CEO de Aerocámaras, a Jaime Pereira. Os drones que vedes aquí estuvemos onte preparándoos, montándoos, e bueno, xa vos contará el a evolución da empresa e hacia onde van. É unha empresa que son líderes a nivel nacional e falábamos antes cunha proyección internacional bestial. Creo que este foi o primeiro dron co que empezaron a traballar e este que vedes aquí é un dos últimos cos que están funcionando. Un dron que creo que é, a mí non fagades moito caso neso, que técnicamente foi por o que leín creo que é un dron híbrido, xa vos contarán eles. Si poden asistir, pois por temas de empresa, pois ao mellor está Jaime, e tamén o CEO de Aerocámaras, é un ingeniero que sería o que vos daría a parte técnica. Por eso eu falei con Antonio que era unha pena pois que non estuverades presentes todos os alumnos aquí. Unha vez termine Jaime a súa ponencia, estaríamos en torno ás 11 da mañá. Entonces, ás 11 temos recreo, e os recreos nos institutos son sagrados, vale? Vale? Entonces, o recreo é o recreo. Podedes ir pa onde vos dé a gana. Pero nós dámosvos tamén a opción de visitar a empresa Aerocámaras co xerente. A idea del é levarvos á zona. Non de formación, senón a forma dos a zona dos talleres, donde podedes ver, non todos, porque os ten espallados por moitos sitios, pero que vexades con todo o que están traballando. Esa visita sería ás 11, salimos de aquí do Laxeiro e vamos andando hasta aí, hasta Aerocámaras, que sabedes que está, a empresa sabedes que está aí arriba, a nada, a un paso. E xa nos dividimos en grupos pois para poder visitalo. Se queredes ir tomar un café, non queredes vir á empresa, sin problema ningún. Despois, ás 12 en punto, ao acabar o recreo, sede puntuales. A esa hora tendríamos aquí a un dos fundadores de Kalekoy, sabedes, a empresa de yogur tradicional que está instalada no polígono do Lalín 2000. Son dous fundadores da empresa, Alex Moure e a súa compañeira. Entonces tendríamos a Alex aquí pois para contarvos un pouco pois todo o que é como foi e como naceu Kalekoy. A seguinte parte unha vez acabe el, temos unha mesa redonda. En esa mesa redonda van a participar os emprendedores, José Manuel, despois estaría Jaime, o CEO de Aerocámaras, e Alex Moure, vale? Entonces, esa sería o acto final destas xornadas. E a mesa redonda cos tres emprendedores vaina moderar o alcalde de Lalín, que sería o encargado de pechar estas xornadas. Bueno, pois entonces, eu sin máis déixovos con José Manuel. José Manuel Pereiro Rozas é o socio fundador de DAIS, unha consultora que naceu no viveiro de empresas e hoxe, pois, pa min é unha satisfacción telo aquí. Xa vedes que os que sodes habituales e sodes alumnos aquí no Laxeiro xa o escoitastes varias veces. Eu a verdade é que a veces abuso deles para que vos conten a súa experiencia. Por eso, José Manuel, eu, con gracias, pois non se paga o tempo que nos estás dedicando para que, sobre todo, dentro do noso alumnado, pois cale a idea do que é os valores do emprendedor. Sin máis, eu déixovos xa con el. Tú coloca tú por aí. Vale, vou collendo unha. Podo coller, non? Bueno, primeiro de todo, bos días, chicos. Nada, xa moitos de vós xa nos vimos fai 2 semanas no primeiro día das xornadas, onde explicamos un pouco a nosa experiencia profesional, a experiencia profesional de DAIS. En primeiro lugar, sí que quería agradecerlle, bueno, a Toño que nos invite a estar aquí nestas xornadas. Como algún de vós que estuvestes o outro día aquí e me escoitastes, para nós estas xornadas é como un peche para non definitivo da nosa andaina aquí no Viveiro, pero que sí que xa facemos, vamos a facer pronto 3 anos, non estamos agora moito tempo nas instalacións físicas do Viveiro, unha pola situación sanitaria da pandemia que nos fixo descentralizar o traballo ás nosas casas, porque, bueno, ao ser unha consultora, nós tirando de equipos informáticos e impresoras e ter acceso a internet, tampouco nos fai falta moito máis. E despois que, bueno, ao xa ter unha base de clientes na comarca e ir medrando pouquiño a pouco, pois moita parte do noso traballo a facemos nas instalacións do cliente ou nas visitas. Como vos comentaba, como moitos de vós vistes o outro día, a nosa intervención foi un pouco centrada en como naceu DAIS como consultora aquí no Viveiro e como foi evolucionando ata o día de hoxe. Hoxe non vamos a falar da nosa empresa, vamos a falar un pouco do novo perfil do emprendedor. O perfil do emprendedor, a nivel teórico, vamos a ver un pouco. en que debe centrarse o emprendedor, e tamén vamos a comentar ao final o que esta situación sanitaria ou a situación económica e os procesos de dixitalización que hoxe en día se están poñendo en marcha, pois levan a unha serie de iniciativas empresariais que poden ter futuro, para que vexades un pouco que tipos de negocios se están creando agora e que poden ter un largo recorrido ao largo destes anos. Isto que vamos a ver agora un pouco a nivel teórico para repasar estes conceptos de emprendedor, estámolo observando nas xornadas a nivel práctico. Para os que estivestes o outro día xa o sabedes, pero os que vides hoxe por primeira vez, o día 21, que fixemos a primeira o primeiro dos días das xornadas, estivo aquí, ademais da nosa intervención, que somos unha consultora, polo tanto, unha empresa de servizos, estuvo Hidra Marketing, que é unha empresa de publicidade e comunicación que tamén presta un servizo, e por outro lado, estuvo Juan Sícolo, que ten unha empresa de turismo activo que tamén é un servicio. Entón, eu creo que aí podemos ver un pouco a parte de emprendemento hacia un servicio, que non elaboran ningún tipo de producto, nin teñen un proceso de fabricación. Vale. A nivel emprendemento, vender un servicio ou crear unha empresa de servicios suele ser máis complexo e máis complicado que a generar un produto, porque ao non ser algo tangible, algo que se poida ver, vale, é moito máis difícil de vender. Entón, eu creo que o primeiro día vimos ese tipo de emprendemento dende unha empresa de marketing digital, onde estuvo aquí Yolanda Villar, que vos explicou un pouco bueno, como se identifica o público obxectivo, como se utilizan hoxe en día todas as redes sociais para generar publicidade, e un pouco tamén despois, creo recordar que ao final da intervención pois vos falou do que son os usos das redes sociais a nivel personal e o que pode implicar tanto a nivel profesional como repercusións tamén a nivel personal o subir determinado contido. Despois, para finalizar a xornada, interveu Juan, eu creo que foi, desde o meu punto de vista, unha experiencia fenomenal de escoitar a del, porque era unha persoa que viña de unha idea, da súa idea que era disfrutar da montaña, e como el explicou, sin ter moi claro un pouco os aspectos técnicos do emprendemento, aspectos legais, económicos, fundou a súa empresa, explicouvos un pouco que agora xa o primeiro ano de funcionamento vía como empezaba a dar resultados, e eu creo que foi motivadora no sentido de que, desde o meu punto de vista, polo menos, nos transmiteu a todos que non fai falta ter un amplio coñecemento deses aspectos para poder emprender, porque hoxe en día pois, existen unha serie de recursos gratuitos que nos permiten constituir unha empresa sin ter tampouco amplios coñecementos, vale, sobre a parte económica ou estrutural da sociedade. Bueno, un pouco co que nos vamos a referir hoxe, o novo perfil do emprendedor, vale? Como podemos definir nós a un emprendedor? Moitas veces a calquera de nós nos surxe unha idea. Eu creo que todos os que estades aquí, polo menos unha vez vos surxe unha idea de dicir, eu montaría isto, fabricaría isto, que surxe ao mellor dunha necesidade persoal que tedes vós, ou que vistes algunha cousa en internet e vos surxiu a idea. A idea, por moi descabellada que sea, hasta que se implementa, non se sabe se vai a funcionar ou non. Hai moitísimas ideas que fai anos eran totalmente descabelladas, ou que se lle comentabas a alguén, dicía, bu, ti estás tolo. Eu creo que, por exemplo, o tema dos drones é algo que, se lle comentas a alguén fai 15 anos, che di que non ten ningún tipo de recorrido. E hoxe en día é seguramente unha das tecnoloxías facilitadoras que máis impulso vai ter a nivel loxístico, a nivel de reparto de paquetería, de asistencias técnicas, revisións, controis, fumigación, etcétera. É algo con moitísimo futuro. Entonces non se pode descartar nunca ningunha idea, Vale? Porque ao mellor hoxe en día sí que non ten a posibilidade de implementala, pero nunca se sabe se vai a ter recorrido ou non. Hai ideas moi tolas que ao final se levaron a cabo e suelen ser ideas rompedoras as que teñen un maior potencial de crecemento económico. Como podemos definir o emprendedor? É moi fácil. Esa persoa que identifica unha necesidade no mercado, que ten unha idea para cubrir unha necesidade, xa sea un servicio ou un produto, como vos comentaba antes, e despois sí, ten que ter esa capacidade para facer da idea, instrumentala e crear un negocio. Como vos decía outro día, cando fixemos a presentación da nosa empresa, como vos comentaba ahora ao principio, vale, hoxe en día hai moitísimos recursos que nos permiten, desde a idea inicial, chegar a instrumentar a empresa. Comentaba outro día, para os que non estabades, existen puntos PAE de atención ao emprendedor, as cámaras de comercio, os viveiros de empresas, como o que hai aquí no centro, onde estamos nós. Ofrecen multitud de recursos gratuitos que para iniciar unha idea e darlle forma, hoxe en día son a ferramenta ideal, vale? Un pouco as características que debe ter un emprendedor en xeral, o sea, non, isto é un pouco unha descripción teórica, non hai que telas todas, nin moito menos, pero sí que de forma xeral, as persoas que tenden a emprender suelen ser creativas, é dicir, suelen ter ideas rompedoras, disruptivas coa realidade, co que se vende hoxe no mercado, para poder ofrecer un produto ou un servicio dunha forma totalmente diferencial. Capacidade de actuar baixo risco. Bueno, todo o que sea implementar unha idea de negocio que nos leve a aportar diñeiro ou a buscar financiación implica un risco económico, que suele ser o que xenera unha maior preocupación á hora de emprender. Vale, liderazgo no sentido de que hai que ter un pouco as ideas claras, tampouco me parece que hai que ser unha persoa cuadriculada no sentido de decir esta é a miña idea, vouna levar a cabo sea como sea. O outro día falábamos un pouco da nosa experiencia, que partimos desde unha idea, cambiamos totalmente hacia o que hoxe é a nosa empresa. Entón, a capacidade de adaptación ante as situacións que che vai presentando a realidade tamén nos parece moi importante. Eu creo que seguramente nas charlas de hoxe escoitedes tanto a Jaime como a Alex contarvos o que era a idea inicial, e seguramente os surxiron bastantes cambios do que era a súa idea inicial de negocio ao que é hoxe en día. Eu creo que pasa seguramente no 90% dos casos de xente que emprende, ao final o negocio suele cambiar, porque non é o mismo a parte teórica que a parte de mercado. Entón, cando ti empezas a funcionar, empezas a ver un pouco hacia onde te orientan os potenciais clientes e tes que ser un pouco intelixente no sentido de orientarte hacia aquelo que che vai dar rentabilidade, vale? Ter enerxía e entusiasmo, eso é fundamental. Eu fálovos un pouco da nosa experiencia, a nivel emocional, era como unha montaña rusa ao principio. Nadie te conocía, ibas visitar un cliente super amable, salías super contento e dormías de maravilla. Ibas a visitar un outro cliente, unha persona máis reacia a escoitarte, che podía comentar non de malas maneiras, pero que a túa idea de negocio pois non era boa, entón xa salías triste, xa tiñas ganas de non traballar ao día seguinte e xa dormías fatal. Entonces hai que un pouco ter esa posición de dicir hai días mellores, hai días peores, pero sempre hai que seguir hacia adiante, porque polo menos desde o noso punto de vista, sí que os primeiro ano, ano e medio, dous, con esto da pandemia, suele ser moi complicado, moitas veces non ves salida, pero paso a paso eu creo que vas abrindo mercado, vas coñecendo clientes, proveedores, vanche surxindo oportunidades e un pouco de manter esa enerxía co paso do tempo e ir coñecendo un pouco o teu entorno, permite que a empresa ao final se vaya estabilizando e vaya medrando. E innovación, o que falamos antes, o que víamos. De que un emprendedor de normal é unha persona que se lle pasa unha idea totalmente descabellada pola cabeza e só ten que buscar os recursos para implementalo, pois eso non deixa de ser máis que innovar, que diferenciarse do que fan o resto, tanto a nivel produto como a nivel servicio, como falábamos antes. Vale. Falamos un pouco ahora das actuacións que ten que levar a cabo un emprendedor no momento en que quere implementar ou levar ao mercado, constituir a súa sociedade a partir de unha idea, vale? Ímolas ver, son tres, pero imos ver unha a unha. O primeiro é eso, localizar esa nova oportunidade que comentábamos e facer diversos estudios de mercado para ver onde pode encaixar. Eso que dá resposta ao que vedes aí, que vamos a vender, donde o vamos a vender, a quen llo vamos a vender, canto vamos a vender, en que cantidad e como vamos a vender. Vale, dar resposta a esas preguntas que se fan moitas veces nos ciclos que vos facedes ou nas distintas formacións, nun plan de empresa. Vale, en distintos apartados do plan de empresa, normalmente, faise mención a estas preguntas. Agora que falo do plan de empresa, pois mira, esta semana, así como anécdota, podo vos contar que estaba lendo un artículo sobre formación e emprendemento. O principal escollo para emprender hoxe en día, que eu creo que todos o sabemos, é a financiación. O sea, ter cartos. Se todos tuveramos cartos infinitos, todo o mundo emprendería porque non vería o risco de levar unha idea ao mercado. Pois, para obter financiación, o que máis requiren calquer tipo de entidade que vos vai a prestar cartos é un plan de empresa. Pois falaba de que arredor só dun 8% dos emprendedores se presenta en institucións de crédito con un plan de empresa elaborado. Vale, só se presentan cunha idea básica, dous, tres folios, e a maioría das financiacións son denegadas. Entonces, a que nos leva isto? Aínda que o plan de empresa o temos comentado algunha vez, e eu tamén a Toño cando vos fala, é algo moi teórico que despois ao mellor a nivel de implementación o día de mañá non se cumple absolutamente pa nada ou moi pouco, sí que é vital e prioritario para obter esa primeira financiación. Vale? O que falábamos. O emprendedor, unha vez ten a idea, tes elaborado o teu plan de empresa, sabes os cartos que che fan falta, sabes hacia onde te queres dirixir, tes que buscar a maneira de obter eses fondos, vale? Moi pouca xente hoxe en día ten a capacidade financeira para aportar recursos propios no seu plan de empresa, entonces hai que buscar financiación. Hoxe en día, aínda que vos pareza que non, a maior parte dos proxectos rompedores que se levan a cabo, que se implementan no mercado, non recurren á típica financiación. A que me refiro coa típica financiación? A típica financiación é ir ao banco e pedir un préstamo. Hoxe en día, ir ao banco a pedir un préstamo a nivel emprendemento cada vez se fai menos. Con que se traballa? Con entidades de capital risco, vale? Entidades de capital risco son aquelas que evalúan o proxecto e che deixan, che dan financiación, vale? Son inversores, non son entidades financeiras. Moita xente o que fai é hipotecar os seus propios bens, como a vivenda, ou en innovacións ou creacións de sociedades que non requiran de unha inversión moi elevada, o que se fai é tirar de tarxeta de crédito ou outros medios. O primeiro punto, crowdsourcing, non sei se sabedes que é. Alguén sabe que é? Nadie sabe que é. O crowdfunding sí, verdad? Vale. Crowdfunding é utilizas de normal unha plataforma en internet onde ti subes o teu proxecto, pides unha determinada cantidad de cartos a inversores que che prestan ese diñeiro a cambio de unha participación futura na empresa ou a mellor algún tipo de artículo. Eu, por exemplo, vese moito agora, ou eu vino moito o tema do crowdfunding para discos de música de grupos pequenos que o que piden é financiación inicial para gravar a maqueta e despois, unha vez teñen o disco gravado, pois cho envían. É como pagar o disco por anticipado, pero eles non teñen que adiantar os cartos. Eso tamén pasa na implementación de empresas ou sociedades, vale? Pero o primeiro concepto que vos poño aí non é iso, senón é tirar de personal. cualificado, técnicos ou asesores que nunha reunión debatan sobre fuentes de financiación alternativas para a nosa empresa. Vale? Vén sendo como xuntar unha serie de expertos en materias de financiación para que, debatindo sobre a estrutura da nosa sociedade ou a nosa idea de negocio, nos asesoren sobre por que en medio debemos obter a financiación para a nosa empresa. Vale? Poñer en marcha o negocio con determinación e afrontando a posición de responsabilidade. Un pouco o que falamos, hai que ter entusiasmo, enerxía durante os primeiros meses, o primeiro ano de implementar a nosa idea de negocio. Como xa temos falado algunha vez, os que xa me tedes escoitado, é moi difícil obter ingresos ou rentabilidade, entonces hai que ter un pouco ese carácter enerxético, de tirar para adiante. Entón aí póñovos un pouco tres exemplos do que a maioría de autónomos, vale, consideran os principais riscos para o seu negocio. Os impagos dos servicios que se prestan ou dos produtos que se venden, sobre todo na situación inicial, vale, cando nós estamos vendendo un produto ou ofrecendo un servizo, temos moitos gastos, non temos unha carteira de clientes moi elevada, que eses clientes que imos xerando se retrasen no pago, pode ser un inconveniente moi grande. Concentración de negocio. Concentración de negocio refírese principalmente a que os nosos competidores aglutinen gran parte do mercado. Por exemplo, podemos falar das cadenas de supermercados. As cadenas de supermercados grandes son poucas, non hai moitísimas e aglutinan moitísima parte do mercado. Entonces, canto máis concentrado este o noso negocio, máis risco temos de que nos boten fora e máis difícil é poder entrar nese negocio, vale? Porque as empresas concentran gran cantidad da demanda, entonces faise máis complicado, e se unha dos nosos competidores ten cada vez máis cuota de mercado, nós temos unha indefensión máis grande respecto das accións que poida levar a cabo para botarnos a nós do mercado. Por exemplo, disminuir precios, facer promocións agresivas, todo eso, se ten unha gran cuota de mercado, pode levar a que nos vaia comendo a nós tamén a nosa cuota de mercado. E seguros e riscos, bueno, un pouco que todas as empresas necesitan ter un seguro de responsabilidade civil hacia calquer tipo de incidencia, os percances que poidan surxir a nivel de imaxinade, pois unha empresa productiva que acaba de empezar e te compras unha serie de maquinaria porque necesitas fabricar algo, e a día 1 ou a día 2 de que empezaches a fabricar, esa máquina se rompe e resulta que por calquera circunstancia é un elemento desa máquina que non entra dentro do seguro ou que non está cuberto. Pois eso é un risco bastante importante para este tipo de empresas. Bueno, unha vez agora vimos en xeral o que é o perfil do emprendedor como resumen teórico do que son estas xornadas dos distintos emprendedores que van a pasar por aquí. Sí que me pareceu interesante poñervos nunha última diapositiva as tendencias de mercado a nivel de implantación de novas sociedades que están surxindo. Entón, puxemos como 10 ideas de negocios que se poden, ou que se están levando a cabo ahora mismo con un certo grado de éxito. Vale, que serían estes? Podemos comentalo un a un. Sí que me gustaría, se hai alguén que me sepa decir ou que pense destes todos, destas todas, cal é a idea que ahora mismo está generando maior creación de empresas. Non sei se alguén se atreve a dicirme unha. De todas estas, cal credes que ahora no momento actual é a tendencia absoluta no mercado? Non sei se... No. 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 A ver, alguén máis, no? Pois mirade. No. Ides todo... Quen dixo marcas de roupa? A tendencia, o sea, nos últimos meses a tendencia á creación de novas sociedades vai hacia a creación de marcas de roupa propia. Por qué? Porque as ferramentas de digitalización están permitindo crear diseños, bueno, non sei se algúns o tedes visto, pero existen múltiples plataformas en internet que permiten crear os teus propios diseños e despois facer camisetas, sudaderas, pantalóns, o que queiras. Entonces, esa facilidade está facendo que moita xente, sobre todo xente xoven, este implementando as súas propias ou creando as súas propias marcas de roupa. E despois hai un gran volumen destas marcas de roupa que están facendo publicidades moi agresivas en redes sociais para xente xoven, como son Facebook e Instagram, e hai xente que realmente está generando un volumen de negocio importante con esta idea. Despois, podemos comentar un pouco as outras. Formadores e consultores online e a distancia, vén un pouco a raíz da pandemia, vale? De que todo isto nos levou a ter que estar en casa, moitos a estudiar conectados desde o ordenador. Entonces, pois, todo o que é formación online está tendo un impulso moi grande. A digitalización e os procesos de digitalización que xa comentamos o outro día e que vedes que agora se están implementando de forma masiva tanto nas empresas como nos centros educativos, hospitais, etcétera, lévanos a que tamén os servicios de ciberseguridade e privacidade teñan un auxe importante, vale? Porque hai que protexer esa información e cada vez hai máis información na rede. Como sempre, a formación en idiomas, tanto presencial como online, está tendo tamén un auxe bastante importante, no sentido de que cada vez estamos nunha economía máis globalizada e a digitalización tamén nos permite conectarnos con calquer parte do mundo en apenas segundos, entonces tamén está tendo un auxe importante. A formación en novas tecnoloxías, as novas tecnoloxías están sufrindo un avance moi importante, cada día salen cousas novas, a vós non me fai falta dicírvolo, pero ben vedes, os ordenadores, os teléfonos, as televisións, todo evoluciona moi rápido, sale hoxe un teléfono móvil de última xeneración e dentro de 2 semanas hai un mellor. Entonces, esa innovación constante permite que a parte de formación en novas tecnoloxías para nenos e adultos sexa importante, para que se vayan habituando a traballar cas novas tecnoloxías que van surxindo, vale? A consultoría en enerxías renovables tamén é importante, e co cambio da factura da luz aínda máis, xa vos digo eu. Pero sí, todo isto está moi subvencionado, vai haber moitas axudas, seguramente nos próximos anos veremos un cambio moi importante tanto no consumo, porque todos os que vivimos nunha casa ou nun piso estamos conectados á rede e pagamos mensualmente a factura da luz, pero todo isto cambiará nos próximos anos, tenderemos hacia uso de enerxías renovables, paneis solares, etcétera, que estarán moi subvencionados para tirar das economías verdes e circulares, vale? Como aquí a maioría da xeración eléctrica renovable é a través de parques eólicos. Da creación dunha marca de roupa xa falamos, que é un pouco a tendencia agora mismo no mercado, de marcas de roupa propia. Huerta ecolóxica, produtos de proximidade, vai un pouco en relación a que hai unha tendencia cada vez maior a que a xente coide a súa alimentación, está disposta a pagar un pouquiño máis por esos produtos de proximidade que non leven ningún tipo de aditivo, contaminante, pesticida, etcétera. Servicios turísticos e guías, fainos un pouco referencia, e tamén estaba en auxe xa previo á pandemia, vale, todo o que é ocio e turismo activo. Explicaba un pouco outro día Juan de Mahuida que xa o sector estaba en auxe e medrando paso a paso antes da pandemia, pero con isto da pandemia realmente pénsase que vai ser un negocio moi rentable e con unha explosión a nivel de volumen de ingresos moi relevante, no sentido de que eu creo que todo o mundo está xa un pouco cansado de mascarilla, de estar no interior, de quedarse en casa, e todo o que vai a ser actividades ao aire libre vai ter un boom bastante importante, ou eso é o que se cree na tendencia dos próximos anos. Servicios de digitalización e deseño gráfico, bueno, é un pouco os proxectos de digitalización é por onde nós tiramos, o sea que eu podo vos dicir que sí, que é un servicio que están implementando moitísimo, tanto as administracións públicas como os centros educativos, as propias empresas privadas, autónomos, Imos desde servicios de digitalización básicos, como pode ser a páxina web, sabes, a implantación dunha páxina web, a creación de redes sociales para estar en contacto co público obxectivo, unha tienda online que nos permita non só vender, por exemplo, unha tienda de roupa tradicional, está aquí en Lalín, ti conócela porque pasas por alí, pero se implementa unha páxina web de venta online pode vender en calquer parte do país, seguramente. A nivel internacional pois xa sería máis complicado polos gastos de envío e todo o que supón. Pero bueno, ábrelle un novo mercado. Non só servicios de digitalización para a venta, vale? Mellora de procesos internos de empresas, aínda que non o creades, nós que visitamos moita empresa, sobre todo por a comarca do Deza, teríades que ver cantas empresas todavía elaboran documentación, como facturas, albaranes e todo eso, en documentos de Word ou documentos de Excel, ou levan distintos documentación que necesitan para o proceso productivo en papel. Entonces, todo o que é digitalización dos procesos a través de software de xestión tamén é unha tendencia que está moi en auxe. E os servicios de restauración e hostelería van un pouco no camiño do que falábamos, de a pandemia xenerounos eso de estar en casa, de espacios interiores, entonces agora que co período de vacunación, coa tendencia á diminución de casos, que parece que estamos un pouco salindo desto, todo o que é restauración, hostelería, restaurantes e cafeterías, parece ser que nos próximos anos tamén van sufrir un repunte do consumo, porque bueno, a xente vai a querer salir de casa, aproveitar e recuperar o tempo perdido, entonces tamén é un negocio que vai ter un pouco de salida profesional. Estas 10 son un pouco un resumen, en internet podedes topar multitud de ideas para emprender, pero bueno, era un pouco para que tuverades un pouco esa idea de negocios que tampouco supoñen, neste caso, os que vos presento aquí, unha inversión inicial moi elevada, vale? Pero sí que parecen que van ser moi rentables hacia futuro, polo menos nos próximos 2 anos. Vale. Nada, toda esta información que vos acabo de comentar por encima, sobre o perfil do emprendedor, a evolución do emprendedor nos próximos anos, as tendencias do mercado do emprendemento, podes consultala tanto na páxina das cámaras de comercio a nivel nacional, que é cámara.es, como no Instituto de Xuventude, vale, que é o injuve.es. Nada, con esto rematamos. Darvos as gracias por escoitarme hoxe outra vez, que xa é o segundo día, pa moitos, así que nada, non sei se tedes algunha duda ou consulta sobre algo do que falamos, do perfil do emprendedor. Xa vos digo, era unha visión un pouco teórica do que é o emprendedor, para poñer en contexto tanto o que vimos o outro día na xornada anterior como o que se vai ver agora. Eu creo que hoxe ides disfrutar moito desta xornada, porque son perfiles totalmente distintos aos do outro día. Os perfiles do outro día eran perfiles de servizos, hoxe son perfiles de bueno, aerocámaras e servicios para fabrica os drones, e Calecoy, pois, ides ver como é o proceso da fabricación do iogur e como se pode aproveitar un pouco os recursos que temos aquí, os recursos do sector primario para innovar. Nada, que se tedes algunha duda, se non, xa damos paso a Toño para que vos presente a primeira charla. Nada, bueno, pues gracias, chicos. Bueno, están aí os chicos de Aerocámaras que. Imos esperar un minutiño que xa veñen aí. Ben, continuamos entonces con esta segunda ponencia, pasamos ao que sería xa a parte práctica destas xornadas. Ben, mirad, acompáñanme en esta mesa Jaime Pereira, que é o CEO de Aerocámaras. Tamén está acompañándonos Borja Blanco, que é o director técnico de I+D+I de Aerocámaras, para despois, entre eles, pois, bueno, preparar esta parte tanto práctica como a parte técnica que vos van a explicar. Antes de darlle paso tanto a Jaime como a Borja, eu quero vos agradecer en nombre da comunidade educativa do IES Laxeiro, de todos os compañeros do Departamento Administrativo, que ao fin e ao cabo somos os que estamos ao frente deste viveiro de empresas, pois que vos acheguedes hasta aquí. Gracias por o voso tempo, gracias Jaime por facer un oco na axenda, que sei que é complicado, aunque físicamente a sede está moi cerca, contigo é difícil que déramos cerrado pois esta sesión. Para min personalmente é unha satisfacción que Jaime está aí aquí. Eu conozco fai tempo e podo vos decir que en unhas xornadas de emprendemento eu creo que hoxe temos un dos millores exemplos do que é emprender, do que é a pasión por unha idea e a pasión por un proxecto. Sin máis, Jaime, Borja, eu déixovos, voume poñer aí no público pois para escoitarvos. Gracias. Perfecto, muchas gracias. Bueno, vale. Bueno, menuda responsabilidad con esta presentación, madre mía. Nada, primero agradeceros a vosotros habernos invitado, haber contado con nosotros para esta presentación, ya que para mí estoy más nervioso incluso que en una entrevista con televisión o que en una universidad, o que al final es una responsabilidad hacer este tipo de eventos en tu pueblo. Yo al final soy de Lalín, nací aquí y empecé la empresa aquí, y bueno, al final es mucho más responsabilidad para mí intentar transmitiros a vosotros mi experiencia, que es lo que voy a hacer hoy, quizás que hacer otro tipo de ponencias, ¿no? Entonces, bueno, en primer lugar, eso, agradeceros a vosotros la invitación y agradeceros la asistencia también. Espero que pueda aportaros con mi experiencia, que es lo que voy a contar hoy aquí, un granito de arena en vuestro futuro profesional, en vuestro futuro laboral. Esto es lo que vamos a intentar. Le he pedido a Borja que me acompañe, ya que sabemos que hay gente que está dedicada más a la parte técnica, y creo que vais a trabajar más en el sector, incluso en el sector eólico, me han comentado, donde ya, bueno, tenemos una experiencia importante y yo creo que Borja es la persona adecuada para transmitirlo, por eso le he pedido que venga y que me acompañe. Así que, bueno, sin más empezamos. Voy a empezar por el final. A mí me gusta romper un poquito las reglas, entonces vamos a empezar por el final. Aquí atrás tenemos lo que somos a día de hoy, ¿no? Después os contaré, pues, cómo hemos llegado hasta aquí y todo lo que nos ha costado al máximo detalle que el tiempo me permita, ¿no? Nosotros, empezamos como una empresa de audiovisual, empezamos como una productora audiovisual y de repente, pues después de 7 años, nos convertimos en un grupo de especialistas en drones. Algo que no contábamos para nada el día que abrí la empresa, ¿no? Para que tengáis una pincelada de lo que somos, Grupo Aerocámaras a día de hoy tiene varios departamentos y varias empresas dentro del grupo. Uno, obviamente, es el que dirige Borja Blanco, que es el de I+D+I, ¿vale? Desarrollamos soluciones de todo tipo, para todo tipo de sectores. Al final desarrollamos soluciones para audiovisual, desarrollamos soluciones para ejércitos, desarrollamos soluciones para eólicos, para inspecciones de líneas de alta tensión, agricultura, topografía. Estamos muy metidos, nosotros somos una herramienta, digamos, dentro de los sectores y tenemos que adaptarnos, tenemos que ser muy flexibles y es muy importante dentro de Aerocámaras el departamento de I+D+I. Una segunda empresa que es una de las destacadas para este año 2021 Es Drones Maritime. Hemos firmado un contrato con la empresa de bunkering más grande del mundo. Bueno, esta empresa está situada en Gibraltar, está en 18 países y se dedica al bunkering de petróleo, es decir, a suministrar, son gasolineros del mar, básicamente, para el que no sepa lo que es el marketing. Es una empresa con un solo socio y esa empresa factura 7.000 millones de euros en bunkering, ¿vale? ¿Por qué nosotros nos asociamos con ellos? Porque tanto Borja como yo, como el resto del equipo, empezamos a apostar por la logística con drones, que creemos que va a ser el futuro. Por lo tanto, decidimos buscar a Península y constituir Drones Maritime para empezar a transportar a los barcos. O sea, ser pioneros a nivel mundial, desde la LIN, ser pioneros a nivel mundial en llevar mercancía a los barcos. Este es uno de los drones que se va a utilizar, son mercancías de 5 kilos, y el otro no lo hemos podido traer porque es un dron de 600 kilos con carga de 200. Entonces era un poco difícil traerlo hoy aquí y ponerlo delante de vosotros, ¿no? Pero ya existen drones que son capaces de transportar 200 kilos, ya existen drones que son capaces de transportar personas y, bueno, nosotros ahí hemos tenido que buscar la herramienta, no la hemos fabricado nosotros, este sí, el otro, pues bueno, es un dron de otra empresa, que, bueno, esto es también una parte de lo que os contaré, ¿no? Es importante las sinergias, es importante tener colaboradores porque uno mismo no lo puede hacer todo. Bueno, Drones Maritime es uno de los proyectos. Luego Borja profundizará en la parte técnica de Maritime y os explicará un poco cómo utilizamos los drones y qué es lo que vamos a hacer en Maritime. Drone to Yacht es una apuesta similar, pero un poco más excéntrica, un poco más disruptiva, diferente. Drone to Yacht es un servicio, es un proyecto de franquicias que tengo con otro socio, en el que vamos a llevar a transportar material, o sea, comida básicamente, a yates de lujo. O sea, vamos a transportar en zonas de superyates. Esto de meternos en el lujo es porque un servicio de delivery, de food delivery normal no podría pagarlo. Sin embargo, pues ese tipo de mercado, que es el mercado del lujo, sí va a poder pagar un transporte con un dron a su barco, ¿no? Bueno, por el momento estamos iniciando los servicios en Ibiza y en varios puntos de Italia, y en invierno nos iremos a la República Dominicana y empezaremos a trabajar en la zona Caribe y demás. El proyecto es muy similar a Drones Maritime, pero adaptado obviamente a restaurantes y a otro tipo de mercado más de ocio. Bueno, aquí entro en los diferentes departamentos. Como os decía, trabajamos diferentes ámbitos. El audiovisual es con el que empezamos y a día de hoy seguimos trabajando. Cine, publicidad y televisión. Además, un nuevo nicho de mercado que hemos abierto, que son los directos, ¿vale? Que es algo importante, tanto informativos como carreras. Estamos ahora, bueno, negociaciones para entrar en fútbol. Hemos hecho los primeros partidos de fútbol con drones en España y, bueno, un largo etcétera, que el audiovisual es un tema muy, muy, muy amplio. Hay otra parte importante que detectamos en su momento, que fue la documentación y la tramitación de permisos aeronáuticos, ¿vale? Nosotros fuimos la primera gestoría aeronáutica de drones en España. Al final, para poder volar un dron hay una legislación y hay que cumplir una normativa. Nosotros, para cualquier empresa, tenemos una gestoría, ¿no?, que es la que nos ayuda, o tenemos unos asesores fiscales que son los que nos ayudan a la parte de empresa en sí. Y esto es una empresa, pero además es una empresa aeronáutica que requiere permisos. Cada vez que tú vas a volar, tienes que solicitar unos permisos, tienes que cubrir unos estudios aeronáuticos de seguridad, tienes que cubrir unos planes de riesgo, hay unas zonas determinadas donde puedes o no puedes volar, tienes que comunicarte con torre de control exactamente igual que otro tipo de aeronave. Y bueno, esto es complejo, sobre todo para una persona que empieza. Por lo tanto, decidimos abrir una gestoría tanto para particulares como para empresas. O sea, tenemos desde universidades, empresas multinacionales que son clientes nuestros, hasta particulares que se forman con nosotros y luego le damos el servicio de permisos y de gestión aeronáutica. Le hacemos un poco la vida más fácil y el vuelo más fácil. Vale, energía eólica, lo estaba comentando antes. Nos hemos asociado con una empresa de software suiza que lo que nos ha permitido es, a través de nuestro hardware, de nuestros drones, es automatizar las inspecciones de aerogeneradores. Es decir, nosotros planificamos todas esas inspecciones de aerogeneradores en oficina. Ahora mismo, estamos en varios países haciéndolo, entre ellos pues, Italia, Portugal. Esos aerogeneradores ya se planifican, el parque se planifica en una aplicación, el piloto está en campo, nosotros le enviamos la información al piloto, el piloto la importa en el dron, le da un botón y el piloto está simplemente para evitar posibles fallos del software, posibles colisiones con el aerogenerador en caso de error del software. Pero el dron lo hace solo, ¿no? Y luego incluso hace solo la subida de esa información, de esa data a la nube, y en esa aplicación se puede hacer la inspección. Hay otra figura que es el inspector, que se puede conectar desde... Estamos haciendo el trabajo en México, el inspector puede estar en España y puede estar analizando los datos a tiempo real, ¿no? Eso es otra de las patas que tenemos. Bueno, servicios técnicos donde metemos mucho, porque, como digo yo, todas las semanas nos caen 3 peticiones mínimo de servicios extraños, bien sea para transportar pizzas o para, o sea, cosas muy, muy, muy extrañas. Que bueno, también las metemos en technical service. Ahí metemos topografía, metemos agricultura de precisión, metemos todo tipo de trabajos técnicos, ¿no? Y eso tiene mucho que ver con el departamento donde está Borja, donde hay otras personas que se dedican a hacer ese tipo de servicios. Bueno, la última fila, y para mí la más importante prácticamente de todo, es trabajo drones. Nosotros nos hemos convertido en la empresa número 1 de España de formación, en la escuela número 1 de formación. Para que os hagáis una idea, si nuestra competencia, que está en Madrid, Barcelona, Valencia, está formando a 100 pilotos, 150 pilotos al año, nosotros estamos formando 8.000 pilotos al año. Es decir, eso es la diferencia, ¿no? Nosotros formamos pilotos, emitimos las certificaciones oficiales del Ministerio y además especializamos a esos pilotos. ¿Con eso qué conseguimos? Una base de datos. Nosotros sabemos dónde están los pilotos y nuestros instructores de toda España lo que hacen es evaluar a esos pilotos cuando salen de nuestras formaciones. En base a su perfil académico y a su pericia en el curso, su atención, al final su actitud sobre todo, les valoramos y luego les contratamos. O les contratamos o bien, con trabajo drones, que es lo que está aquí, les colocamos en empresas. ¿Vale? Aquí tenemos una base de datos de empresas que son al final Red Eléctrica, Acciona, Iberdrola, empresas grandes y empresas de drones también, de todo el territorio nacional, que nos demandan pilotos y nosotros al final lo que hacemos es localizarlos, formarlos, especializarlos y ponerlos a disposición de esas empresas. Eso es trabajo drones. Básicamente sería una empresa de, yo diría de headhunting, incluso de drones, ¿no? Porque no solo lo hacemos con pilotos, sino también lo hacemos con otros perfiles, como son técnicos, como son perfiles aeronáuticos, o sea, de gestión aeronáutica, incluso otro tipo de perfiles de marketing o de lo que requiere una empresa de drones, que nosotros lo sabemos bien. Bueno, como os he dicho, la academia, para nosotros es el pilar de todo, de lo que ha salido todo, y después lo vais a ver en el resto de los comentarios que hagamos y en las diapositivas. Para mí fue mi momento, todo el mundo dice que los emprendedores tienen que tener un punto de suerte. Bueno, pues para mí claramente ese fue el punto de suerte, aunque me pilló trabajando, pero tuve suerte, ¿no? Estábamos haciendo servicios y al final, os contaré ahora, por accidente, entre comillas, o por una decisión, decidimos montar una academia. Y esto se convierte en el pilar de todo, en el pilar, el centro de todos los demás servicios. ¿Por qué? Porque nosotros no solo formamos a particulares, al final formamos a gente de empresa, formamos a directivos de empresas, los directores técnicos de cada una de las empresas, de aerogeneradores, de eléctricas, de audiovisual, de tal, se han formado con nosotros, o muchos de ellos. Entonces, de ahí, ¿qué ocurre? Obviamente, si salen contentos de nuestra formación, contactan con nosotros para que les ayudemos en todo lo demás, en la gestión aeronáutica, en los permisos, incluso en subcontratar nuestros servicios o en que les hagamos un acompañamiento al menos, ¿no? Porque, evidentemente, si ellos se forman, no van a hacer el trabajo al día siguiente, sino que necesitan un rodaje. Bueno, pues eso es lo que nos ha traído los servicios, es lo que nos ha traído la gestión aeronáutica, lo que nos ha traído incluso a los partners que se acercan a nosotros para hacer negocio con aerocámaras. Todo se lo debemos a la formación y en eso es donde más seguimos apostando. Y de ahí viene la Academia Internacional. Hace 2 años ya yo quería salir fuera de España en la parte de formación. Al final, pues bueno, por circunstancias, por COVID, por bueno, todo lo que nos ha venido encima y porque los tiempos no son los que tú marcas, sino al final una cosa es tener una idea y otra cosa es ejecutarla, pues se dilatan un poquito más. Y este año hemos conseguido salir en enero, hemos conseguido hacer el primer test de implantarnos en otro país, que es Portugal. Hemos escogido un país vecino para hacer todos los test, pero es un país vecino con otro idioma, con otra gestión, con otra cultura, con otro tipo de trámites totalmente diferentes, y lo cierto es que estamos muy contentos, ¿no? Hemos hecho ese test en enero y la verdad que los números pues, prácticamente triplican lo que habíamos previsto, ¿no? Y la academia ahora, después de hacer este test, empieza a salir de España. Tenemos previsto apertura en este año en México, Colombia, Chile. Se ha añadido un país nuevo por estudios que hemos realizado de marketing y comerciales, que es Brasil. Y por otro lado, en 2022 está prevista la salida a Europa. En la legislación de drones, bueno, pues ha cambiado este año y ha entrado una nueva legislación para toda Europa. Nosotros vamos a aprovechar esa circunstancia, a pesar de que no estaba en el plan de negocio, y vamos a entrar también en Europa. Nuestra previsión era entrar en Sudamérica, Latinoamérica, pero vamos a entrar también en Europa, en Francia, Italia, Alemania, Reino Unido y Suiza. Eso en principio es lo que tenemos previsto de países dentro de nuestra zona. Esto hay que hacerlo, ¿no? Por ahora estamos trabajándolo mucho, tenemos los test, tenemos la experiencia, tenemos el sistema montado, que después os hablaré también de procesos. Tenemos un equipo excepcional, un equipo increíble, que es una de las cosas más difíciles de conseguir bajo mi punto de vista, y ahora mismo podemos afrontar cualquier proyecto, o eso al menos creo yo. Y por último, algo muy residual que nos obliga para completar el 360 grados dentro del mundo de los drones, que es la venta y suministro de equipos. Suministramos equipos de fabricación propia, como este, donde tenemos el récord del mundo de tiempo de vuelo. Este es un dron híbrido que es capaz de volar 7 horas. Drones comerciales, esto es con lo que empezamos, es capaz de volar 15 minutos, para que os hagáis una idea. Transporta 500 gramos, transporta 5 o 7 kilos, es decir, no tiene nada que ver. Entonces, suministramos nuestros propios equipos y luego suministramos equipos comerciales a demanda de nuestros clientes. Y lo hacemos simplemente por completar, obviamente, la parte de drones custom por negocio, pero en la parte de drones comerciales tenemos un margen residual, pero lo hacemos por dar servicio a nuestros clientes, que a veces no, siempre es lo más importante. Bueno, a ver si me aclaro con esto. Estos son unos números muy por encima del crecimiento de los últimos años. Nos hemos centrado un poco en la parte de formación, para que veáis los números de formación. Estos son los 4 últimos años. Este año contamos cerrar con 5,9 millones de euros, con 8.000 pilotos formados y con 75 personas en plantilla. ¿Vale? Yo creo que es, a ver, la gente es un poco reticente a hablar de números, pero creo que es importante ver las evoluciones de las empresas ahí, ¿no? Ahora, ¿cómo empezó todo? José Antonio, yo creo que esto lo conoce bien. Dreams Factory, yo decido montar una agencia de publicidad, productora audiovisual, en el año 2007. La monto en el sur, en Tarifa, en Cádiz, y empiezo a trabajar para todo tipo de clientes, en Madrid, en Barcelona, empiezo a trabajar aquí en Galicia, tanto haciendo producciones como hacíamos también temas de e-commerce, publicidad, etcétera. De ahí la empresa fue transformándose, pues, al final, a base de conocer clientes y de establecernos en una productora audiovisual. Esa productora audiovisual se empieza a dedicar al mundo del lujo, las casas de lujo. Grabábamos casas de lujo y prácticamente nos dedicábamos a eso. Grabábamos casas en Marbella, en Sotogrande, en zonas de este tipo. Al final casas con un coste muy elevado que les permitía hacer una producción que a nosotros nos resultaba rentable. Incluso alquilar helicópteros para esas producciones. Estábamos hablando de casas, pues, enormes, casas de 20, 30 millones de euros, que les permite, el margen le permitía gastarse un dinero interesante en la parte publicitaria para poder comercializarlas. Y os digo esto porque ahí Claro, yo puedo meter un presupuesto para un helicóptero, no hay ningún problema, el cliente lo paga y tal. Pero claro, el cliente era limitado, no podíamos salir de ahí porque había muchos clientes que se acercaban: oye, nos gustan vuestros vídeos, pero oye, nos gustan los planos aéreos, no podemos hacerlo, no podemos pagarlo. Bueno, ahí es donde sale un análisis de mercado y sentarnos y decir, oye, ¿qué hacemos? Solo los clientes de este tipo nos pueden comprar, vamos a abrir el mercado. Y ahí, bueno, a mí me llamaron de todo, ¿no? Loco, bueno, de todo. Vamos a comprar drones, vamos a montar un dron. ¿Cómo vamos a montar un dron? ¿Qué es eso de dron? En el año 2013, pues un aparato, o sea, imaginaos un tío de una productora audiovisual que os va a hacer un servicio y dice que os va a llevar un cacharro de radiocontrol para volar por encima de vuestra casa. Una cosa que la gente ponía unas caras un poco extrañas. Bueno, yo lo vi al final como una oportunidad. Y la oportunidad, obviamente, eran los drones. Claro, esto lo que te obliga al final es a salir de la zona de confort. Es decir, yo estoy bien con mi facturación, con mis clientes en mi zona, pero o salgo o dejo de crecer. Me quedo aquí, me voy a quedar aquí haciendo esto toda la vida. Yo no soy así. Entonces decidí meternos en el dron, apostar por el dron, y esto fue en el año 2013. Nos compramos el primer dron, que es algo así como lo que veis aquí. Para mí ver esto, y ahora es bastante habitual, ¿no? Pero en el año 2013 ver esto y ver esto volando, la gente ponía caras un tanto extrañas. Cuando ibas a vender un servicio, cuando ibas en la parte comercial, en las reuniones, la gente se te quedaba mirando con caras muy extrañas. Algunos, yo creo que pensaban que estábamos locos, que íbamos a volar por encima de sus fábricas o de sus casas o de sus pueblos o de lo que fuera con esto, que no éramos gente muy normal. Total, decidimos seguir para adelante y en el año 2014 hubo un punto donde yo creo que empezamos a romper con todo. Hubo gente ya del 2013 al 2014 que apostó por nosotros. Uno fue una persona que tenemos aquí, que nos permitió hacer un vídeo del Concello de Lalín, apostó por nosotros, bueno, dos personas, diría yo, que tenemos aquí, y lo hicimos lo mejor que pudimos, lo pusimos todo, que yo creo que eso es importantísimo, ponerlo todo, nos formamos incluso para hacer ese vídeo, estuvimos estudiando todo sobre qué cámaras utilizar, cómo utilizarlas, cómo grabar, qué tipo de edición, todo, absolutamente todo, porque para nosotros la parte de dron era totalmente nueva. Hicimos unos cuantos vídeos, empezamos con el audiovisual y en 2014 hay un punto, ¿no?, donde yo digo, bueno, o vuelve a ser el mismo, o salimos o nos quedamos en Galicia o nos quedamos trabajando, haciendo vídeos corporativos, que está muy bien, o haciendo cosas más pequeñitas, o nos tiramos a televisión y a cine y a publicidad, y nos especializamos en eso y empezamos a trabajar duro. Claro, cómo conseguir la primera oportunidad era lo más difícil. Cada uno aquí tendrá su libro y yo, como os digo, os vengo a contaros mi experiencia, que no tiene por qué ser la correcta, ni la adecuada, ni nada. Pero yo lo que hice fue, yo tenía un referente dentro del mundo de la publicidad, que era Risto Mejide. En ese momento tenía una agencia que se llamaba Aftershare, y decidí escribirle. Yo no tenía su correo, entonces probé r.mejide@aftershare.tv, risto@aftershare.tv, en fin. Y le mandé correos electrónicos, le debió mandar 15 correos electrónicos y uno de esos correos electrónicos entró. Y yo la verdad no lo esperaba, a los 3, 4 días nos respondió. Oye, que sí, porque nos ofrecimos a todo esto a volar gratis, o sea, a irnos, claro, una empresa de Lalín, había de Galicia, de un pueblo que él ni conoce probablemente, a empresas de Madrid, de Barcelona, con las que él estaba acostumbrado a trabajar, pues la única forma de competir era, la primera te la hago gratis, la segunda se la cobré, pero la primera te la hago gratis. Entonces, nos vamos a, o sea, nos, nos dice que sí, nos vamos a Madrid y empezamos a grabar un programa que yo no sé si lo recordáis, que se llamaba Al Rincón de Pensar. Bueno, pues nos hicimos las temporadas del Rincón de Pensar, Este hombre encantado con nosotros, nos empezó a mover, nos empezó a recomendar y empezamos a recibir clientes. Y ahí en medio, que bueno, igual me salto un poco el orden, pero ahí en medio decidí también apostar por la comunicación. Es decir, hay una parte que conseguí en ese momento, que para mí era un hito, que era, oye, he roto la barrera y he trabajado con un tío a nivel nacional que es un referente dentro de su sector y que me va a recomendar, hemos hecho un buen trabajo, muy bien, tengo un buen producto o un buen servicio, como le queráis llamar, pero si no lo cuento, solo se va a quedar en los amigos de él, ¿no?, que me recomiende. Entonces empecé a apostar por la comunicación. Dije, todo lo que haga y todo lo que haga lo voy a hacer bien o voy a intentar hacerlo lo mejor posible y voy a conseguir un buen producto o un buen servicio. Y ese producto y ese servicio, cada vez que lo haga, lo voy a comunicar. Y bueno, desde ese momento somos unos pesados. Salimos en tele, en prensa, en todos los lados, porque al final yo considero que es lo importante. Oye, ¿de qué me vale hacer a mí el Rincón de Pensar o programas de ese tipo si otras productoras o otros clientes no ven que soy yo? No se van a ver los créditos. Entonces, ahí empezamos a invertir en publicidad, en comunicación. Al principio, a mí me tocó hacerlo yo solo, yo llamaba, yo enviaba emails, yo contactaba con prensa, etcétera, etcétera. Y eso nos llevó a crecer, porque al final, claro, oye, estos han hecho Risto, el programa de Risto, oye, pues vamos a hacer la serie del Príncipe, oye, pues no sé qué, pues no, y al final pues, nos empezamos a meter en televisión casi sin quererlo, ¿no? Con mucho cuidado, formándonos de nuevo continuamente, renovando los equipos, haciendo I+D, adaptándolos para cada producción y cuidando hasta el mínimo detalle, porque sabíamos que si fallábamos en ese momento nos íbamos fuera de la competición, porque estas empresas de Madrid, de Barcelona y tal nos iban a barrer. Bueno, pues tuvimos la suerte, o como queramos llamarle, de aguantar, ¿no? Y de ir haciendo cada vez más corporativos, más vídeos y demás. A partir de ahí, bueno, varias empresas apuestan por nosotros y empezamos a salir no solo a España, no solo a Europa, sino ya nos empiezan a contratar, pues eso, en Latinoamérica, en otros países, en otros continentes, en África también, en Estados Unidos, etcétera. Y ahí, bueno, pues obviamente ya nos consolidamos un poco como productor audiovisual, nos empezamos a hacer conocidos, ¿no?, dentro del mundillo y todo el mundo, pues todo el mundo. Muchos clientes nos llamaban y nos íbamos desde la Lalín como podíamos, hacíamos los servicios, nos volvíamos. La verdad que fue una época muy bonita porque ves cómo crece el proyecto, pero muy dura, con muy pocas horas de sueño y al final yo llevaba las redes sociales, tenía que ir a grabar, tenía que estar en la parte de I+D, tenías que estar en todo prácticamente y eso te dejaba muy poco tiempo de libre y de descanso, o sea que fueron ahí 2 o 3 años muy, muy complicados. Bueno, ahora volvemos a otro problema que al final... es todo saltar barreras, en mi opinión. Nos encontramos con otro problema que era, claro, ahora tenemos que crecer y ahora nosotros somos de los pocos locos que tienen drones y que están volando con drones en España. ¿Dónde encontramos los pilotos? Si nos salían 2, 3 producciones a la vez, no podíamos hacerlas. Y yo ahí digo, bueno, pues vamos a montar una academia de pilotos de dron. Y ahí me vuelven a decir que estoy loco, que eso es imposible, que no sé qué, que no sé cuántos. Bueno, pues otra vez digo que no, que se puede hacer. Bueno, montamos al final, acabo asociándome con una empresa, una escuela de pilotos de aviación, les convenzo para que esto es un negocio, que esto es el futuro, que esto es superinteresante, que hace falta generar pilotos, que la formación es la base de todo, y se meten conmigo. Empezamos a formar pilotos y ahí fue donde bueno, os comentaba antes, mi punto de suerte, ¿no? Es decir, joder, que los cursos se empezaban a llenar, yo empezaba a aplicar mis conocimientos en marketing digital, empezamos a hacer campañas de marketing digital, mis conocimientos en comunicación, todo lo que iba adquiriendo, me iba reciclando, seguía estudiando y seguía aplicándolo, y cada vez éramos más grandes, cada vez la gente nos llamaba más. Y de repente montamos una escuela en Orense, fue nuestra primera escuela. Al año, creo que teníamos 12 puntos en España. Ya estábamos en Madrid, Barcelona, Valencia, Sevilla. Fuimos creciendo muy rápido y lo que íbamos haciendo es formando pilotos, lo mismo que hacemos ahora, seleccionando esos pilotos, especializándolos, que en principio era yo el único que podía hacerlo, luego ya tuve más apoyo, Y esos mismos pilotos eran los que contratábamos como instructores. Es decir, íbamos con ellos, yo les hacía un acompañamiento y fue todo muy rápido. Volvemos a esa época de muchísimo trabajo, de coche, toda España, con drones, para arriba, para abajo, formando a estos. Bueno, pues al final lo que conseguimos ahí es generar una nueva oportunidad de negocio, porque vimos que no solo conseguíamos a los pilotos y teníamos esa base de datos de pilotos y éramos capaces de especializarles en lo nuestro, sino que eso empezaba a ser una academia, ¿no? Y empezaba a coger forma de academia. Pues bueno, ahí es donde se toma otra decisión y nos especializamos en la formación de pilotos de drones. Independientemente de que tengamos el servicio audiovisual, que era lo que más hacíamos, nos metemos como academia de pilotos de drones. Empezamos a especializarnos, otra vez tenemos que formarnos, cada día era una formación, porque estábamos todos los días. Yo desde esa época, todos los días, desde las 7 hasta las 10 de la mañana aproximadamente, estoy estudiando. Estoy viendo nuevos drones, nuevo software, nuevas herramientas, como a veces tutoriales no sé, de otros países que igual están un poco más avanzados en ciertas controladoras, en ciertos temas de nosotros, que nosotros, aprendiendo de ellos e intentando ponerlo en práctica en mi empresa, ¿no? Pero esa formación desde ese momento no ha parado, ha sido continua. Bueno, como os digo, nos especializamos en esto y empezamos a trabajar duro, no solo en formarnos en esto, en formarlos en esto, sino en especializarlos en los diferentes sectores que os había comentado. Para eso, obviamente, ya tengo que contratar gente, ya tengo que empezar o sea, tengo que tomar la decisión, que ese fue otro punto, ¿no?, en el que pegamos otro salto de, oye, esto sí es muy bonito, que todo lo que entre, yo me lo quedo, yo me lo trabajo, yo me lo tal, pero me vuelvo a estancar, no puedo crecer, es imposible que crezca. Y además no tengo talento, no tengo conocimiento, yo tengo obviamente unos conocimientos, pero tengo que rodearme de equipo que realmente tenga esos conocimientos, ¿no? En la parte de inspecciones, en la parte de incluso financiera, en la parte de marketing, bueno, prácticamente en todo, en gestión aeronáutica, etcétera. Y ahí consigo, pues eso, hago una apuesta, tanto en talento como vuelvo a hacer una apuesta muy fuerte en marketing, muy fuerte en marketing, prácticamente el 80% de los beneficios de la empresa se reinvertían en marketing y yo la verdad ganaba muy poquito porque estaba todo el tiempo reinvirtiendo, reinvirtiendo para crecer. Mi objetivo al final era, yo había proyectado una idea y tenía que llegar, entonces, he estado reinvirtiendo hasta ahora, que sigo reinvirtiendo, tanto en personal como en talento, como en marketing y ahora en otras cosas, ¿no? En I+D y demás. Bueno, aquí, después veréis, los que vengáis a la oficina, veréis los tipos de drones que tenemos, veréis en qué trabajamos, veréis drones de agricultura que son incluso más grandes que este, veréis drones de ala fija, aviones, veréis otros modelos de este tipo, preparados para logística. Vais a ver que son drones, pero que no tienen nada que ver unos con otros, ¿no? Cada uno tiene su historia, cada uno tiene sus sensores y cada uno tiene su software. Aquí, como os decía antes, y al final terminaré con una reflexión donde le doy muchísima importancia a esto, para mí, e insisto, mi experiencia, cada uno tiene que marcar su rumbo, pero para mí el marketing y la comunicación fueron una base de todo. Al final, el arriesgar en el marketing y la comunicación cuando nadie lo hacía o cuando muy poca gente lo hacía, nos dio muy buenos resultados y nos los sigue dando. Todo lo que hacemos lo comunicamos. Tenemos un departamento de marketing ahora mismo, creo que son 8 personas, aproximadamente, 8 o 9 personas, más diseñadores y otro tipo de personal externo, agencias. Nos gastamos muchísimo presupuesto en marketing. De hecho, ha salido un estudio, creo que estamos en el top 10 de empresas gallegas que más dinero invertimos en marketing, por encima de Abanca, de un montón de empresas conocidas que cuando lo ves te sorprendes, ¿no? Pero al final es nuestro día a día, a nosotros, invertimos pero recogemos también, es decir, que son, ahora mismo con el marketing digital prácticamente el retorno es directo, ¿no? Lo veis muy pronto. Entonces, para mí, marketing y comunicación tiene muchísimo peso dentro de la empresa. Romper frontera, lo que hablábamos antes. Yo no quería quedarme ni en el sur, ni me quería quedar aquí solo, sino desde aquí lo que quise siempre es salir a España, obviamente, y de ahí salir a Europa y realmente a día de hoy no me conformo solo con salir a Europa. Nosotros tenemos peticiones todos los días, o sea, todas las semanas, como os decía, 2, 3 extrañas, pero también tenemos peticiones reales de, pues, esta semana han venido peticiones de Turquía, de Angola, alguna más por ahí, de Malasia. Es decir, al final todas las semanas nos están entrando peticiones y eso viene a través del marketing y a través, obviamente, de los servicios y de la calidad de los productos o los servicios que podamos ofrecer, ¿no? O sea, el boca a boca al final de clientes es importante, pero aquí para romper fronteras es fundamental el marketing y esa comunicación. Bueno, en 2018 ya teníamos las 30 escuelas en el territorio nacional. Como os decía, ahora ya hemos abierto 4 en Portugal y ahora saltamos a Sudamérica, o sea que se amplía esto un poco más a 34, más las de allí, que serán, pues, al final terminaremos este año con unas 40 escuelas. Seguimos manteniendo, porque esa es otra, o sea, una cosa es llegar y otra cosa es mantenerse. Ahí nos empiezan a co-, o sea, en el momento que empiezas a ser líder del sector, te empiezan a copiar, la competencia empieza a ser muy agresiva contra ti, todo lo que tú sacas o es un problema o es, o sea, ahí tienes que estar todo el día pendiente de todo lo que ocurre para mantenerte, ¿no? En la posición. Para mí es más difícil mantenerse que quizás que llegar. Bueno, volvemos con problemas, ¿no? Otro problema que nos empiezan a solicitar a través de las escuelas, como os decía, nos empiezan a llegar servicios de todo tipo, como estos que nos han llegado esta semana, y nos solicitan trabajos especializados. Bueno, volvemos otra vez a una parte de captación de talento, que esto es continuo, o sea, continuo, como habéis visto el crecimiento de la plantilla de este año a final de año, van a ser prácticamente 20 personas, o sea, 20, 25 personas nuevas, las que estamos incorporando continuamente para poder crecer, porque en nuestro sector no hay otra forma, ni otra fórmula. Y otra parte muy importante es la innovación. O sea, para hacer todos estos servicios, todos estos trabajos, hay que innovar. Al final tenemos que hacer I más D. Es decir, esta gente que nos dice que transportemos a los barcos, pues esto no se hace en un día, ¿no? Al final hay una serie de personas que están detrás de los pedidos, de las modificaciones, incluso de todas las pruebas y demás, para que eso se haga realidad. Pero no solo es, o sea, para mí, y eso quería dejarlo bastante claro, la innovación, el I más D, no es solo fabricar un dron. Al final, nosotros lo que hemos hecho es un I más D de marketing, un I más D de ventas, un I más D de servicios y un I más D de procesos. O sea, lo que hemos hecho es diseñar para la compañía dentro de Aerocámaras, invertir mucho dinero en innovación para conseguir tener todos los procesos automatizados. Todo nuestro marketing está automatizado. Es más, os invito a entrar en cursodrones punto es y en el momento que entréis una vez, vamos a estar detrás de vosotros, probablemente mucho tiempo. Todo esto va automatizado, todos los mailings los tenemos automatizados, tenemos unos paneles en la empresa que los que vengáis lo veréis, donde tenemos prácticamente nuestros perfiles de clientes definidos, sabemos a quién, dónde tenemos que invertir, está todo muy, muy, muy informatizado, ¿no? Y muy automatizado. En la parte de operaciones, lo mismo. Como os decía, hacer una operación de drones no es hacer un trabajo cualquiera, sino que requiere de una documentación, hay unas responsabilidades, los pilotos tienen que cubrir una información, hay que hacer unos checklists a las aeronaves, como a los aviones exactamente. Y todo esto, además de unos mantenimientos, y todo esto lo hemos conectado con una aplicación que se llama Aeronet, que llevamos 3 años desarrollando, y por ahora somos la única empresa en el mundo, que tiene un sistema que es capaz de conectar todas esas operaciones. Un piloto mío sale, coge un dron, para que ese dron vuele tiene que pasar por Aeronet, por el departamento aeronáutico, el departamento aeronáutico tiene que darle el ok para decir que ese vuelo es legal, si no el dron no puede volar, ese piloto tiene que firmar la operación y eso está todo centralizado. Cada hora de vuelo la tiene que definir en esa documentación, en esa aplicación, y por lo tanto nos saltan unos mantenimientos programados que le llegan a los técnicos. O sea, todo el flujo de trabajo de la operación está automatizada. Ahora mismo no sé cuántas operaciones podemos tener en simultáneo. Podemos tener 20 o 30 ahora mismo simultáneas fácilmente. Bueno, de 20 o 30 operaciones que hace unos años era inviable hacerlo, o sea, imposible, porque no puedes generar esa documentación, no puedes tener ese control y necesitarías muchas personas para hacer todo ese control. Por lo tanto, bueno, eso fue una gran decisión, el innovar también en procesos. Y, por supuesto, innovamos en drones, ¿no? No sé si me he saltado, aquí está. Vale, innovamos en drones. Estos son todo herramientas desarrolladas por nosotros, por el departamento de Borja, que bueno, él entrará un poquito más en detalle ahora, yo termino y os incidirá un poquito más en cada modelo de dron que hemos fabricado, en los winches, en los sistemas, en el dron de rescate acuático, en todo lo que tenemos a día de hoy. Bueno, como os decía, y ya termino. Vale, las soluciones, como os decía, el I más D no es solo de productos, sino es de procesos. Bueno, pues ahí hay imágenes que representan un poco nuestros paneles de operaciones, nuestra aeronet y demás, que como digo, lo veis allí. Pero quedaros con que el I más D, o al menos es mi consejo, ¿no? No es invertir en I más D en un producto, sino en todo lo que lleva detrás para poder convertir ese producto al final en un beneficio, que para eso tenemos una empresa, ¿no? Vale. Otra cosa importante ya para terminar, en 2020, para mí llega el momento ya de tener la empresa estabilizada, de tener un buen equipo, que como digo, para mí es lo básico, porque hay que delegar y ese equipo tiene que funcionar y tiene que funcionar con la filosofía de la empresa y tiene que llevar ese ADN, ¿no? Y eso lleva años hacerlo y encontrar a las personas adecuadas, lo mismo. Este año, con el equipo sólido, preparado para salir fuera, lo que decido es sinergias. Vamos a asociarnos con empresas líderes en sus sectores y ahí salimos. Tenemos contratos con Vestas, con Grupo Eulen en seguridad, con Reuters en directos, que es una de las agencias más importantes de Europa, Península Petroleum, bueno, con diferentes universidades, asociaciones y demás, que eso lo que nos da es más fuerza. Nos da, por un lado, más canal, porque obviamente ellos tienen llegada a sus parques en caso de Vestas o a sus asociados en caso de la UGC, de la Guardia Civil, nos dan muchísima más fuerza y más canal, y esa comunicación que tenemos que hacer se la pasa por ellos, ¿no? Ellos obviamente se quedan con unos beneficios, sea con unos descuentos o unos márgenes comerciales, pero a nosotros nos ayuda muchísimo. Para mí son fundamentales las sinergias para poder crecer. Y ya termino con el tema de la suerte, como decía, en mi opinión hay que buscarla y siempre se encuentra trabajando, siempre. Por otro lado, otra frase que quería destacar es que, en mi opinión, hay que romper un poquito las reglas. Si yo me hubiera fiado de las reglas establecidas, hubiera invertido un 20, un 25% de mi presupuesto en marketing y comunicación, y sin embargo, yo decidí invertir un 80, ¿no? Tomar mis propias decisiones. Yo creo que cada uno ahí va a tener que analizar sus situaciones, pero las reglas a veces están para romperlas, porque si no nos vamos a quedar siendo iguales que los demás. Esa es mi opinión, insisto. Y, por último, y para mí una de las cosas más importantes, y eso lo estamos consiguiendo, es que proyectéis. Es decir, que os veáis dentro de unos años, que veáis lo que queréis ser, lo que queréis hacer, lo que queréis conseguir, y si lo proyectáis y creéis en ello, en mi opinión, todo se puede conseguir. Así que, voy a dejar a Borja para que hable un poco de esta parte técnica, como os decía, y después estaré en la oficina para quien quiera, ver lo que tenemos por allí, enseñárselo personalmente, y también estaré en una mesa que tendremos de preguntas, que casi prefiero que me pregunten a hablar. Muchísimas gracias a todos por vuestro tiempo. Muchas gracias, Jaime, y muchas gracias a todos y a todas por estar hoy aquí. Yo, como ya me fueron presentando, soy el responsable de toda la parte de desarrollo de producto de la empresa, de drones, cargas de pago, diferentes elementos. Como bien decía Jaime, hasta hace pocos años, 5 años, esto era casi lo mejor que había. Tenías 15, 20 minutos de autonomía, medio kilo de carga de pago y no había mucho más. Son piezas comerciales que se ensamblan y es lo que había. Cuando comenzamos a tomar la iniciativa y a decir necesitamos soluciones que nos sirvan a nosotros, que no sea algo que está en el mercado, sin más. Comenzamos a desarrollar productos como nuestro dron híbrido y sus variantes, que luego en la oficina veréis algunas de ellas. Estos equipos tienen características especiales y en muchos casos concretas para diversas aplicaciones, como pueden ser mucha más autonomía, como comentaba antes Jaime, hasta 7 horas de autonomía. Hemos desarrollado un sistema de una garra, que es como un cabrestante de un coche, pero adaptado al dron, que puede coger una carga desde 20 metros de altura, puede cogerla y dejarla para el transporte a barcos. Muchas veces cuando se habla de tecnología, de innovación, todo el mundo piensa en Estados Unidos, Silicon Valley, la NASA, no hay que irse hasta allá. Aquí al lado lo tenemos. Productos como el AeroHip o los que veréis luego en la oficina, los hemos desarrollado íntegramente aquí, según las necesidades propias de la empresa y las necesidades de nuestros clientes. Como también comentaba Jaime, muchas veces recibimos, casi todas las semanas, peticiones extrañas, pero que por ser extrañas no hay que dejar de desatenderlas. Si un cliente tiene una necesidad y está dispuesto a pagar por ella, un poco nuestra responsabilidad como profesionales de este sector es desarrollar esos productos que ellos necesitan. Entonces, todas las semanas, si ahora me pongo a revisar todas las carpetas que tengo en el ordenador y demás, tenemos ahí un montón de proyectos extraños que en una semana tienes que dimensionar y tienes que preparar para darle una solución al cliente. En el caso de las soluciones que ya tenemos desarrolladas, como son para drones maritime y drone to yacht, que el concepto principal es el mismo en ambas, que es transportar con un dron productos a barcos, el reto tecnológico es muy elevado. Por un lado, la parte que también comentaba Jaime de permisos aeronáuticos, no solo te exige que tú hagas una declaración de lo que vas a hacer y dónde lo vas a hacer, sino que obligan a que tu aeronave tenga comunicación en la banda aérea, digamos, aeronáutica, que los otros aviones puedan ver a tu dron y las torres de control puedan ver a tu dron y esté continuamente monitorizado. Esos equipos hay que desarrollarlos. Estos equipos también tienen los famosos, que igual os suena, Sense and Avoid o Detect and Avoid, que eso que convierte al dron en inteligente. Él puede detectar automáticamente cualquier tipo de obstáculo, sea físico, por ejemplo, un mástil de un barco, un árbol, una pared, o puede detectar aeronaves que están volando muy bajo y esquivarlas automáticamente. Esto es muy importante porque si estamos surtiendo a un petrolero que está en zona 2 de la costa, que puede estar a 10 kilómetros, a 15 kilómetros, no tenemos visual con el dron. Entonces, el equipo tiene que ser perfectamente capaz de por sí solo hacer la operación de manera segura. Ya no solo por nosotros, sino por las aeronaves que van tripuladas y, obviamente, por la legislación aérea, que si no, no nos permitiría hacer ese tipo de operaciones. Todo eso, como os digo, no hay que irse muy lejos, lo hacemos ahí. Nosotros pensamos la solución, desarrollamos el sistema, lo integramos, hacemos pruebas. Para que os hagáis una idea, a nivel de números, los proyectos de Drone to Yacht y Drone Maritime, en este caso, implican desarrollo de la propia plataforma, desarrollo de las cargas de pago, el cabrestante con la garra, los sensores. Todo esto es un proyecto a 2, 3 años de puro I más D, y en el año que llevamos ya, año y medio que llevamos trabajando en él, el gasto simplemente en I más D, sin que haya habido ningún tipo de retorno, ya puede rondar el medio millón de euros. Para que, nuevamente, os hagáis una idea de que no tenemos que irnos a multinacionales o a ninguna otra parte para ver que estas cosas se hacen. Otros sistemas que también hemos desarrollado son, seguro, igual también lo habéis visto, porque nuestro departamento de marketing da bastante la lata con ello, es el sistema Velutina. Es una pértiga de aplicación de biocidas que se encarga de aplicar un veneno en el panal de las velutinas para eliminarlas en menos de un minuto. Este sistema también fue desarrollado por nosotros en colaboración con alguna ingeniería para, nuevamente, que sea una solución adaptada a lo que necesitamos. Seguramente veréis en las noticias, en la prensa, que les disparan con unas pistolas de airsoft o van con unas pértigas. Eso es poco eficaz y es muy peligroso para los aplicadores. Con esto podemos estar aplicando a 1 kilómetro del nido sin absolutamente ningún tipo de riesgo y además con una eficacia altísima. Hasta ahora, de todos los datos que hemos recogido, el 99% de los nidos aplicados fueron satisfactoriamente desactivados. Más elementos que desarrollamos son, por ejemplo, el dron acuático que mostraron antes. Es un equipo para rescate en playas, en alta mar, en el que en pocos minutos el equipo puede llegar desde la costa o desde un barco a la persona que está en apuros, apoyado también desde el aire con un dron con cámara térmica, y detectar cuándo esa persona se ha subido al equipo y traerla de vuelta. Al final son soluciones que, como dijo Jaime, cuando te las piden o cuando las planteas te dicen a que estás loco, eso no se puede hacer, eso es muy complicado. Nosotros las hacemos y demostramos que sí que son viables. Obviamente, detrás hay mucho trabajo, tenemos un equipo de profesionales que ya tenemos bastantes años de experiencia en el sector para lo que es el sector de los drones. Yo hace 5 años estaba como vosotros, recibiendo la chapa de alguien aquí, de lo guays que somos. Y ahora, 5 años después, soy especialista en desarrollo de productos para drones y soy el director técnico I D+D en aerocámaras. Es un sector muy nuevo y Jaime ha apostado y la empresa ha apostado muy fuerte por ello y hemos demostrado que se puede hacer. Sí. Hai un grupo de alumnos de mantenimiento de máquinas industriales. Entonces, cuando hablaste de la técnica, de todo, si nos podías dar unha pincelada. Sí. Este tipo, por ejemplo, concretando en este tipo de dron, que antes de venir vosotros, estuvieron viéndolo, analizándolo. Claro, eu o que vexo aquí é isto, pero técnicamente, ¿qué mantenimiento tiene una máquina de estas? ¿Y qué perfil profesional se busca? ¿Qué hai que saber para llevar el mantenimiento de esto? Así, unha pregunta Bien. moi profunda. Sí, no, está bien, está bien. Este equipo, aunque se ve aquí que aparentemente puede parecer sencillo, tiene muchísimos subsistemas. Tiene toda la parte eléctrica, tiene toda la parte de combustión, tiene la parte de sensórica, tiene la parte de cargas de pago, tiene la parte estructural. Cada persona en el departamento está especializada casi en una de esas partes. Y esto no implica que tengas que ser ingeniero aeronáutico, solo implica que tiene que gustarte lo que haces, estar dispuesto a aprender y tener conocimientos básicos de alguna de las partes. Por ejemplo, la motorización de combustión, los principios del motor, es un motor de combustión común. Luego hay que dimensionarlo y aplicarlo específico a lo que necesitamos. Pero lo que hace falta es, en ese caso, tener una base de cómo funciona un motor de combustión. Los motores eléctricos, nuevamente, es un motor eléctrico de toda la vida, no tiene nada especial por sí mismo. Si sabes cómo funciona un motor eléctrico, cómo son un poco sus partes, luego es dimensionado en función de las características y el mantenimiento típico que tiene un motor eléctrico, bobinados, rodamientos, holguras, ajustes de los ejes. En el caso del motor de combustión, El cómo funciona la carburación, la sustitución de partes pues, el cilindro, juntas, bujías. En toda la parte estructural, pues al final el equipo sufre unos esfuerzos, son hasta 25 kilos de masa máxima al despegue, entonces los brazos están soportando 25 kilos de ese esfuerzo y en muchos casos más, para poder ascender a X velocidades. Entonces, tenemos toda la parte de diseño de los moldes para la fabricación, de diseño estructural, de cálculos estructurales, de revisión de, pues, cómo están los tornillos, cómo están los ejes de giro de los motores o de los brazos, todos los actuadores que hay, revisarlos, limpiarlos. Es decir, hay un trabajo muy transversal desde lo más básico hasta lo más complejo y que, nuevamente, lo que hace falta no es ser ingeniero del más alto nivel. Hace falta tener unos conocimientos básicos de alguna de las partes, de cómo funciona una máquina, de electrónica, de electricidad, y luego, pues, tener ganas y querer aprender, porque al final la empresa lo que intenta generar es un que se llama knowledge base, es decir, todo el departamento, en este caso técnico y I+D, entre todos tenemos unos conocimientos y nos compenetramos. No todos sabemos de todo, pero nos ayudamos y nos vamos formando. Luego, la parte que también comentaba Jaime, de formación. Ser autodidacta en estos casos es superimportante. Cada uno de nosotros, por lo que hemos estudiado o por nuestra carrera profesional, estamos más predispuestos a una parte de los trabajos. Pero eso no significa ni que vayamos a saberlo todo, ni tampoco quita que no podamos aprender más. Aquí es donde entra lo de ser autodidacta. Tú ver lo que te gusta, ver que se te da bien, eso lo vas viendo poco a poco según ruedas, y te vas dando cuenta de, tanto por ti mismo como tu equipo, también se va dando cuenta de qué es para ti, qué es lo que más te gusta o lo que mejor haces. Y entonces te vas formando, vas viendo en internet, pues, mantenimiento de motores de combustión, tipos de motores de combustión, los manuales de mantenimiento que te da el fabricante. Lo que nosotros mismos te decimos, pues nosotros por experiencia sabemos que este tornillo siempre se afloja cada X horas, es recomendable apretarlo. Y al final es un poco eso, formarte por ti mismo y apoyarte mucho en tus compañeros. Y no hay mucho más. Una cosa, porque me parece muy buena la pregunta y termino, que nos tenemos que ir. Precisamente esto es lo que decía, ¿no? A nosotros sí que nos toca ser autodidactas, a nosotros nos toca probar con estos aparatos, a nosotros nos toca la prueba y error, nos toca el I+D, por eso nos gastamos tanto. Con esto nosotros en pruebas se han caído, se han roto, hemos tenido que rehacer uno, hemos tenido que diseñar un nuevo chasis, a veces por un tornillo, una vibración, en una hora no se nota, en 100 horas, empezamos a tener problemas, empezamos a ver vibraciones que se transmiten a las cámaras, a los sensores, entonces ahí nos toca aprender. Y ahí es, digamos que la importancia de nuestra empresa y de la especialización que hablábamos antes, de los cursos de especialización, está ahí. Nosotros, una vez sabemos cómo montar este dron y todas las partes que hay que mantener de este dron, y hay que configurar de este dron, lo trasladamos en una formación especializada, que precisamente es una formación que hemos lanzado de montaje y mantenimiento de drones, ¿no? Que es específico, donde se monta un dron desde el principio, desde cero, de estas características. Si sabes montarlo, sabes mantenerlo, ¿no? Eso es un poco lo que nosotros hacemos. Tenemos que aprender porque no hay nadie que nos enseñe realmente, que eso es lo difícil. Y a partir de ahí, trasladamos nuestros conocimientos a nuestros alumnos. Pero no solo eso, sino que la gente que hace cursos de especialización con nosotros tiene unas opciones muchísimo más elevadas que otros de que les contratemos, porque obviamente les enseñamos a trabajar con nuestro modelo, ¿no? Y a nuestra forma, ¿vale? Así que, simplemente puntualizar eso. Creo que, bueno, a no ser que haya alguna pregunta, creo que más o menos un poco explicado está. No sé si teníamos ahora algún vídeo, creo. No. Vale. Después hagamos una ronda de preguntas y Vale. resolver dudas. Queréis poner? Un minuto. Bueno, gracias, Borja, Jaime. A verdade é que foi un placer escoitarvos os dous e que nos contaras esta historia de vida, que eu creo que vai a ser un referente a nivel internacional dentro do que son as empresas do noso entorno. Mira, eu en nombre, pois, de toda a comunidade educativa ides levar un cachiño do Laxeiro. Xa ves que é un cachiño pequeno, pero con cariño. Vale. Nada, ahora paramos hasta as 12, tomad un café, os que vos apetezca vir a ver as instalacións da empresa, pois vamos subindo hacia aí e despois organizámonos un pouquiño todos. Venga, gracias. Agora. Bueno, chicos, agora, despois deste descanso e a visita a aerocámaras, imos seguir coa segunda das charlas de hoxe. Eu preséntovos a Alex Moure, el é un dos socios fundadores de Kalecoi, xunto a Susana Aguiar. Foi alumno deste centro, como sodes vós agora, desarrollou a súa carreira profesional durante varios anos en diversas empresas hasta que decidiu emprender e montar a súa propia empresa, que se coñecedes algo, pois é de transformación do sector primario, fan leite, iogures e outro tipo de elaboracións. Así que nada, sen máis déixovos con el para que vos explique un pouco como decidiu emprender e de que vai a súa empresa. Hola, bueno, bos días a todos. Bueno, agradecerlle aos organizadores que contaran connosco. A verdade é que entrar aquí fai tempo que non entraba, fai como 20 anos, pero fixen algún examen aquí, teño algún profe por aquí, entón teño que portarme un pouco ben, non? A ver, supoño que a moitos de vós, ou a algúns polo menos, cando vedes Kalecoi, sabedes algo do que é, non? Unha empresa de aquí de Lalín, polo menos algo sónavos. Dígovos isto porque temos ido a diferentes charlas, porque, bueno, por somos unha empresa moi xoven, moi pequena, que tratamos de innovar no rural, por así dicilo, e temos ido a charlas e preguntado cantos conocen Kalecoi, e non levantar nadie a man. Entonces é que, bueno, pouco a pouco, se imos facendo un traballo e se nos vai recoñecendo. Bueno, pois nada, Susana, que é a miña parella, nós estudiamos aquí, de feito fostes ver as oficinas de aerocámaras, pois a miña primeira clase no Laxeiro foi precisamente naquelas oficinas, porque cando viñamos para aquí, para ESO, pois estábase obrando aquí e non había aínda aulas, non? Entón, bueno, pois aquí foi onde empezamos. Somos do rural, fillos de gandeiros, e o que menos queríamos era andar detrás de vacas, ou falar de leite, ou falar desas cousas, non? Susana naceu no rural, seus pais teñen a gandeiría, que é a gandeiría coa que traballamos, e bueno, pois nós nacemos na época de Heidi, Pedro e demais, entón, bueno, pois ela, a súa idea, para que por fagades unha película do que ela buscaba facer na súa vida, pois ela quería estudiar porque non lle gustaba a aldea para nada, entonces o seu obxectivo era estudiar moito, o máis posible, e buscar un traballo na cidade porque ela víase pois máis ben unha rapaza de cidade. Evidentemente quería vir á aldea, visitar a seus pais e a seus avós, pero o seu futuro estaba neso. E eu, pola miña parte, pois nada, a pelota era o hobby de todos os días, non? E bueno, sí, do tema da agricultura o que máis me facía gracia era o tractor. Supoño que a moitos de vós, pois, tractor e maquinaria, sí, porque ao final é o que menos traballo nos dá, non? A nivel estudios, pois, non nos iba... Ela sempre foi moi estudiosa, eu, pois, quizáis un pouco menos. E bueno, pois, de feito, creo que algún por aquí ao mellor estudiou mantemento. A miña idea era terminar a eso, non facer o bacharelato e intentar facer un ciclo e empezar a traballar, non? E bueno, pois, despois de facer a ESO, non a rematei aquí a ESO, o bacharelato tuven aí un ano regular que lle pasa a calquera, pero sempre pode reengancharse despois fixen o bacharelato e despois fixen pois, un ciclo superior de mantemento. Un pouco cóntovos isto para que vexades, bueno, pois as voltas que vai dando a vida para despois ao final chegar ao punto de partida, que era o rural, que era o que non queríamos saber nada del, non? Bueno, pois despois de facer un ciclo superior de mantemento, era unha época boa, na que había bastante traballo, non? Entón, bueno, pois empecé a traballar, 19 anos, empezas a ganar os primeiros sueldos, entón, bueno, gastos non ter ninguns porque estás con teus pais, entonces é unha maravilla. Hasta que te das de conta que na empresa que estás, estás aprendendo moito, estás evolucionando, pero ti estás alí engrasado debaixo dunha máquina facendo o que che gusta, pero por encima túa sempre hai quen coordina ese traballo, quen vai un pouco máis alá, quen fala coas marcas, cando vén un técnico pois, de Madrid ou de Alemania ou de Barcelona ou de donde sexa, non? Entón dis, jolín, como podo chegar eu a ser pois, unha persona como esta? No, pois, a única solución é que te sigas formando, non? Entón, bueno, no meu caso estudiei enxeñería electrónica, Susana tamén é enxeñeira industrial. Entonces, bueno, pois estivemos, vale, pois rematamos as carreiras, e xa non era unha época tan boa, era o ano 2007, 2008, cando había unha oferta de traballo había 500 candidatos que tiñan un currículum mellor que o teu, máis experiencia, era moi complicado, non? Pois tivemos sorte, e, bueno, pois empezamos a traballar os dous, aparte empezamos a traballar no mundo que nós habíamos estudiado, non? No sector da enxeñería e demais. E, bueno, pois ela sempre era un pouco a que tiraba de decir algún día temos que montar algo propio noso para, bueno, pois emprender en algo, quizáis, pero bueno, era un pouco un segundo plano. O principal era estudiar, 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 porque sabíamos que era un pouco o camiño para chegar ao que queríamos, ter un posto de traballo medianamente bo, que os nosos pais estiveran contentos porque os seus fillos estaban máis ou menos ben colocados, eles seguían pois alí no rural, sabían que non iba a haber continuidade, pero ao final eles estaban contentos porque sabían que nós pois estábamos vivindo moito mellor que eles, por así decirlo, porque no rural trabállase os 365 días do ano, 24 horas ao día tes que estar alerta entonces, bueno. Entón, nada, cando rematamos de estudiar, aínda por encima, aínda fixemos un... Como éramos moi técnicos e tiñamos algo de tempo libre fora do traballo, fixemos un máster de creación, dirección e innovación, porque, bueno, como éramos moi técnicos, faltábanos pois esa parte un pouco de xestión que non tiñamos. Entón, pois, o que buscamos foi seguirnos formando nese aspecto. Entón xa tiñamos todo. Cando tiñamos todo eso, e no noso posto de traballo estábamos cómodos, pois vías que tamén non había moito máis pa onde crecer, entonces empezamos a barrenar en emprender. E claro, dixemos, jolín, emprender, pero a quen se lle ocurre, co ben que estamos? O primeiro día que lle dixemos xantando un domingo na casa dos pais de Susana, imaginádevos, no, imos deixar o traballo porque queremos emprender. Claro, as caras, emprender en que? Bueno, nós levábamos un tempo barrenando, e o que queríamos era emprender en algo que nos diferenciase un pouco do que había. Entón dixemos, bueno, cando estábamos na universidade e chegaban estas épocas de primavera, había veces que nos corrillos tomando un café ou o que fose, este fin de semana que vas facer? No, este fin de semana teño que ir pa casa porque teño que ir ensilar. Ensilar, que é eso? No, é que como temos vacas, temos que recoller agora na primavera os forraxes pa darlle ao largo do ano e demais. Ah, vale, vale, claro, a ver. Tiñamos compañeiros que fillos de agricultores eran os que menos, non? Moitas veces eran fillos de que os seus pais eran empresarios ou moi vinculados a Citroën, porque era todo moitos da zona de Vigo, ademais. Entón, o que máis nos diferenciaba a nós desa xente, si queremos emprender, pois era o leite E diste, buah, por menuda diferenciación no leite. Galicia, que produce o 60% do leite a nivel nacional, e agora imos nós de espabilaos que queremos diferenciarnos nese sector. Bueno, entón, dixemos, bueno, leite, pa facer algo con leite, quizáis o máis fácil sexa facer queixo. Porque se che estropea o leite xa casi sale queixo, entonces moi difícil non debería ser, non? E claro, como dixemos, va, vámonos informar. É certo que aquí xa tiñamos un paso dado, porque tamén miramos sector do reciclaxe, que nos parecía que era un sector moi interesante, porque todo o mundo di que hai que reciclar, pero nadie está disposto a pagar por reciclar. Entonces, onde está o negocio? Claro, dixemos, no. Leite. Entón dixemos, pois queixo. E encontramos este mapa. En Galicia hai 4 denominacións de orixe, non sei se hai 200, 1500 ou 2000 queixeiros. Hai algúns que están un pouco diferenciados, pero o 80% son moi similares. E dixemos nós, como facemos nós un queixo pa poder diferenciarnos do que hai e que realmente o noso proxecto vai adiante? Entón, vímolo bastante complicado, a verdade. Dixemos, bueno, vendo isto, aí na zona central de Galicia, pois, aquí estamos na demarcación Arzúa-Ulloa, pois aquí non vemos futuro. E nós estábamos, bueno, pois, cando íbamos ao súper, pois sempre estabas buscando cousas novas, diferentes e tal. Empezamos a ver que había un yogur artesán que viña de Cantabria, ou que viña de Cataluña, ou que viña de fora, e que en Galicia non se facía. E dixemos nós, Jolín, pero isto non ten sentido, non? Que aquí non, porque ao final elabórase moito yogur en Galicia, incluso a nivel nacional, pois están as plantas máis grandes de Europa, pero realmente un yogur artesán non había. Entón dixemos, bueno, pois vamos a intentar contactar con alguén que aquí en Galicia este facendo yogur así un pouco de boa calidade. E, de feito, no que nos fixamos foi en que existía un yogur ecolóxico, que foi o que sacou a Casa Grande de Xanceda, non? Entón, foi un pouco no que nós dixemos, jolín, se eles están facendo un ecolóxico, en artesán non hai ninguén, olle, vamos a intentar. Pero claro, aquí os gallegos somos moito de, así, cerrar pa un. E dixemos, va, a ver como aprendemos nós a facer algo desto, porque de facer yogur, nin idea bueno, mentira. Collemos algún leite, metémolo a fermentar no forno e saliu yogur. Entonces dixemos, bueno, un pouco máis complicado co queixo parece, pero algo vai salindo. Entón, dixemos, cal é a forma de poder aprender desto? Porque claro, non tiñamos nin idea, nós seguíamos traballando, pero seguíamos barrenando en como facer. Entón, bueno, pois, collemos o coche, estuvemos buscando artesáns en España, e entonces visitamos artesáns en León, que levaban xa casi 30 anos traballando, non? En Asturias, en Cantabria, no País Vasco, na Rioja, e chegamos a Cataluña. Entonces, claro, fomos vendo diferentes proxectos que eran ao mellor gandeiros pequenos, que empezaron eles a facer eles o seu propio yogur artesán, un vendía en tenda pequena, outro vendía no Corte Inglés, outro vendía no Alimerca, bueno, cada un vendía onde podía. Todos estaban moi aburridos, pero nós sempre lle dicíamos, cantos anos levas? No, 25, tal. Se ahora volveras a empezar, volveríalo facer ou non? Ah, por suposto. Ah, bueno, pois entonces, no, é que a nivel personal, a satisfacción, o que fomos crecendo, é o noso propio negocio, somos os nosos xefes, tal. Entón dixemos, bueno, pois mira, íbamos cunha idea, entón xa viñamos pa aquí, bueno, pois nada, ímonos quedar sin traballo, imos deixar os traballos, imos plantearnos montar a nosa propia empresa. Entón, máis ou menos, o que necesitamos pa ir empezando, pois era un pouco isto todo, non? Por onde empezar? As licencias que necesitábamos, os permisos, a ubicación, o nombre. Buah. Claro, isto preguntábamos na casa. Que nombre lle ides poñer á empresa? Pois aínda non sabemos. Pois podíadeslle poñer Aguiar e Moure, ou podíadeslle poñer casa cima de non sei que, e nós, a ver, o nombre é importante, temos que buscar un nombre que faga a marca. De feito, os primeiros 1.200 euros que gastamos foi no nombre. Fomos a unha empresa que nos propuxo, bueno, pois unha empresa pa facer o naming, non? Entón propúxonos 30 nombres e na primeira lectura descartamos 27. Quedaron tres e este non o dábamos pronunciado, eh? Aquelo casi nos salía Coca-Cola ou Colacao en vez de Kalecoi, pero bueno. Entón chegou un momento no que dixemos, va, pois ten gancho. Non nos gustaba que levaba moitas cas, pero cando fomos buscar o significado, resulta que no 1800 antes de Cristo había unha deusa no noroeste de España, é dicir, en Galicia, cando Galicia chegaba hasta o río Douro e tamén collía unha parte de Asturias e incluso de Castela, pois había unha diosa que se chamaba Calai. E a xente que vivía aquí eran os calaicos, e de aí derivou en Calecoi. Despois, cando chegaron os romanos, asoballaron un pouco aos celtas, e isto empezou a ser Gallaecia. E agora Galicia, dixemos, boa, pois mira, un nombre que ao final é Galicia, un pouco volta á orixe, o retorno, tal, gústanos. Entón, bueno, foi aí o primeiro punto. Despois, claro, onde imos vender? Claro, porque unha vez que tiñamos o produto, onde imos vender? Foi outro dos escalóns que tal. E o diseño, claro. Nós decíamos, ti podes facer un yogur moi bo, pero que si a envolvente del non é atractiva, como fas pa que a xente o probe a primeira vez? Entonces, bueno, pois, os recursos eran moi limitados, casi ínfimos, porque necesitábamos facer a inversión inicial. Entón, bueno, dixemos, jolín, aí temos un hándicap, non? É certo que cando empezamos aquí, cos licencias e cos permisos, fixemos un plan de negocio titorizado polo IGAPE, non? O IGAPE tiña unha liña de axudas que o que facían era axudábanche a desarrollar a túa idea. Entonces nós enviamos a solicitude, enviáronnos un formulario, e o formulario eran como 25 páginas. Preguntas do tipo, canto vas vender o primeiro ano? Cantos empleados vas ter? Canto vas ganar? Que margen vas ter? Tal. Entón, nós non tiñamos nin idea. E fomos cubrindo así o que nos parecía, e enviámolo, e chamáronnos a unha reunión. Resulta que o 85% da xente que lle mandan a solicitud xa non envía, porque parécelle moi complicado, entonces xa só quedábamos o 15. Pero claro, ese 15 éramos ao final 3 ou 4. Claro, eles fan eso pa cribar, pa non perder o tempo tampouco. Entón dixemos, bueno, pois, fóronnos axudando un pouco, é certo que é moi difícil facer un plan de negocio, e, bueno, pois fixemos un plan de negocio a 5 anos pa ir vendo un pouco a ver como podíamos ir. Evidentemente, era un plan de negocio conservador, e afortunadamente, pois cando levábamos 2 anos no mercado, chegamos a eso, pero bueno, era moi conservador tamén. Bueno, empezamos coas instalacións, empezamos a facer as primeiras probas. Fixemos un yogur que, bueno, íbase comendo. E dixemos, buah, pois agora xa está. Pero o problema non estaba aí, o problema estaba fora de aí, porque claro, se non hai venta, estás fastidiado. Como facemos nós o yogur? Pois é moi fácil. Pode facer calquera. Leite máis fermentos. Os fermentos véndense e o leite dunha vaca, hai que pasteurizalo pa que se aguante, ou se non, leite, fermentos e froita. Nada máis. A receta é así de simple, claro. Despois tes as túas formas de máis fermentación, menos, máis temperatura, menos, máis tempo, menos... A clave, un leite bo. Se ti controlas a materia prima, é como todo. As grandes industrias moven grandes cantidades de leite. Teñen moitos gandeiros que son os seus proveedores, non? Claro, se ti tes 200 proveedores, é moi difícil que o leite deses 200 sea igual. É imposible, vamos. Se ti tes o teu propio leite, neste caso nós transformamos o leite da gandeiría dos pais de Susana, claro, pa conseguir un leite bo, a clave está na genética do ganado, na alimentación, no cuidado, no benestar, en que o transformes moi rápido, en que o fagas da forma máis, aínda que sea artesán, que sea unha forma, sobre todo, hixiénico-sanitaria, o máis industrializada posible, porque ao final, si queres competir coas grandes industrias, o teu produto ten que aguantarse. Entonces, non podes perder a tradición, pero tes que estar a última que poidas estar, sobre todo a nivel proceso, ademais. Claro, sendo artesáns, como tiñamos un perfil técnico, pois sempre fomos un pouquiño máis alá, non? E sempre tivemos pois unhas instalacións, aínda que pequenas, o máis automatizadas posibles, non? Cando comezamos, dixemos, bueno, pois temos que facer dúas gamas, non? E entonces decidimos facer unha gama máis clásica, con yogur natural e con yogur con fruta, como pode ser fresa ou mazá e naranxa. E despois fixemos outra gama, pois un pouco máis gourmet, por así dicilo, que a nosa idea era pois, enfocala sobre todo á hostelería. A hostelería e algunha tenda destas do barrio, algunha tenda especializada e demais. Unha vez que tiñamos isto, pois comezamos Susana e eu, despois ao pouco tempo un rapaz que de feito tamén estudiou aquí mantemento industrial, empezou a traballar connosco, entón eu empecé a facer un pouco o labor comercial. Entonces iba a visitar restauración, fora de aquí de Galicia. Eu teño chegado a un restaurante en Asturias e a ofrecerche yogur artesán, cuajada, quesada, e aquí é piña, melocotón, flan con nata, queixo, tarta de queixo, tarta de non sei que, tarta de tal, pero yogur artesán nunca escoitei. A veces hai yogur, e no mellor dos casos, pois é un yogur dunha empresa galega, pero moitas veces é un yogur de marca blanca, que o mellor vén de Turquía ou de Grecia, ou sabe Dios de onde. Bueno, de Grecia probablemente non veña. Entonces, cando chegabas alí, oye, mira, que nós somos de Calecoia e tal, empezamos a facer yogur. Ah, no, é que a min nadie me pide yogur. No, no, aquí non se vende tal. Bueno, entonces, o que si apreciábamos era que cando yo enseñabas, eu dicía, buah, pois teño que levar algún yogur pa enseñarllo. E ao final xa levaba o yogur e unha cuchara. E dicíalle, mira, pódelo probar. E cando probaba, dicía, buah, que isto non é un yogur normal. No, no, será un yogur normal, solo que non é un yogur industrializado. Entonces, bueno, pois foi un pouco, os primeiros pasos que tivemos que dar foron un pouco nese sentido. Entonces empezamos con esas dúas gamas. Desde o principio vimos que era moi importante salir fora de Galicia a feiras e demais. Entón, bueno, pois, aínda que é unha inversión moi grande, sempre intentamos ir a Madrid ao Gourmet, Salón Gourmets, E despois a Alimentaria Barcelona, que é unha feira internacional que é, bueno, a nivel alimentación é quizáis a segunda máis importante de Europa, non? Entonces, estando alí, chegou un día unha persoa e pediunos un vaso de leite. E nós estábamos alí, botámoslle o vaso de leite, era un señor francés. E probou o leite e dixo: "Buah, que rico está". Sí. Dixo: "É leche fresca, no?" Sí. E dixo: "Es que estuve probando outras leches de aí e non me saben igual". Eran leites de aquí de Galicia, pero claro, eran de empresas grandes, grandes cooperativas, entonces, pois era leite brick. E claro, unha sabe a leite e a outra sabe a elaborado lácteo, por así dicilo. A nosa dura 14 días, a deles dura un ano e medio entonces tampouco sería normal que eles puidesen manter ese sabor, claro. Non é o mismo un churrasco recién feito que o requentes ao día seguinte. Bueno, pois un pouco parecido. Entonces, cando probou ese vaso de leite, dixo: "Que rico está". E díxome: "Es leche A2". E dixen: "Mi má". Díxenlle: "Pois non sei, pode ser, ou non, non che sei". E dixo: "Es que en Francia llevamos 2 años e el consumo de leche A2 está creciendo. Como está aquí en España?" Dixen: "Aquí en España eu sei que hai toros que son A2, A2, che A2 aquí apenas hai nada". E dixo: "Pues puede ser un buen camino para trabajar". Entón estuvemos mirando e resulta que as vacas orixinarias que había en Europa eran xenéticamente A2 A2. Eso é o xen, un xen da nai e outro do pai, non do touro máis da nai. Que pasa con eses animales? Bueno, pois resulta que unha vaca que ten esa xenética produce unha proteína, que todas teñen unha proteína que chámase betacaseína. Bueno, pois é A2A2. E resulta que é máis fácil de dixerir po noso organismo. Claro, cando vimos eso, dixemos, va, pois mira, os franceses que listos son, que xa fai 2 anos que andan con esto, pero seguimos buscando pa atrás, Canadá, Nueva Zelanda, xa levan 8 ou 10 anos. E resulta que non inventaron nada son as vacas que había fai 8.000 ou 10.000 anos. E logo aquí, onde van esas vacas? Bueno, pois o que pasou é que aquí o que se pretendeu foi que as vacas producisen máis. Entonces empezaron a vir touros de fora. De feito, viñan moitos touros de Canadá e demais, que eran máis produtores. Entonces, como querías animales máis produtores, sacrificaron ao mellor a xenética nesa línea. Entón nós dixemos jolín, por nós xa que somos pequenos e temos a ganadería, temos que intentar transformar a ganadería para ter solo vacas A2. Fai un ano e medio ou así, unha empresa de Ciudad Real sacou o primeiro yogur en España, un yogur natural que de feito vende en Alcampo a nivel nacional, pois con leite A2. Entón nós empezamos a traballar neso. Tivemos que mirar o ADN ás vacas. Cando llo dixemos aos pais de Susana, casi nos botan a paus. Mirarllo o qué? No, hai que sangralas todas, enviarlo a un laboratorio a Cataluña, mirar que genética son, e despois, dependendo, temos que ir separar. Buah. Aparte do que costou, evidentemente, tivemos que facer dous lotes na ganadería, as A2 e as outras. Comen o mismo, están separadas, están no mismo sitio, ordeñanse independente, transportas o leite de forma independente pero pos o leite de unha ao lado da outra é increíble, increíble non, é xenética. Pois un ten unhas características que o outro non ten, aínda que a nivel grasa e proteína son iguales, pois é esa proteína que ao final senta mellor. Entonces empezamos a traballar nesta línea, dixemos, buah, pois temos que nós non imos ir facer leite ecolóxico, temos que buscar algo diferente, a ver si nos chega a abrir portas. Entonces empezamos a traballar nesta línea fai un ano e 3 meses, ou 2 meses, chegou o famoso COVID ao mundo, e tivemos que parar 15 días. E entonces tiñamos ese proxecto aí ao 90%, e como non tiñamos outra cousa que facer, pois dedicámoslle o máximo que podíamos e intentamos lanzar unha gama de produtos desto. Entonces, bueno, pois fomos a primeira empresa que sacou aquí en Galicia un yogur elaborado con leite A2. Sabemos que hai grandes industrias que queren sacalo, pero nós como somos pequenos temos unha ganadería moi manexable e agora xa temos o 80% das vacas que son A2 A2, pero con unha gran industria que necesita moita cantidade de leite para abastecer o mercado, ao mellor ten que lle dicir a 40 ganaderos: hai que separar as vacas, hai que facelo así. Entón, pois, complícase. E nós con isto que conseguimos? Bueno, pois conseguimos unha exclusividade, por exemplo, fixemos este produto, estivemos falando cas grandes cadenas que hai aquí en Galicia, que son Gadisa máis Vegalsa. Entonces, pois, puidemos meter, estábamos servíndolles a 20 tiendas, entonces empezaron a servirnos en 240 tiendas, non? En vez de ir nós ca furgoneta repartindo tenda por tenda, pois agora imos a unha central e desde alí eles redistribuyen. En vez de ir nós 2 días á semana, pois enviámoslle alí os 5 días e eles teñen servicio fresco todos os días a todas as tiendas. E claro, pois isto serviunos un pouco para redireccionarnos, porque nós estábamos nun punto no que a hostelería quedounos a cero. Entonces, e bueno, isto vén un pouco de sacar o leite a dous e desto tal, pois aquí o señor Steve Jobs decía que moitas veces a xente non sabe o que quere hasta que lle enseñas. Isto vén un pouco a conto de cando lle levaba o yogur ca cuchara e o probaba, decía, ah, pois isto sí que non ten nada que ver, non? Cando nós empezamos, evidentemente, o ideal, cercanía, quilómetro cero, tenda de barrio, esa é a nosa preferencia. Hostelería e demais. Claro, ao ser un produto de céntimos, ao final necesitas algo de volumen para poder ter un marxe, porque se non vivimos, pouco importa que estea todo moi bonito, pero se non é rentable, os proxectos ao final pois teñen que caerse. Entón, pois sí, empezamos na tenda pequena e paralelamente pois empezamos a traballar con algunha cadena, pois empezamos con Gadis, con Eroski, fixemos algunha cousa con Alcampo, incluso con Lidl tamén temos feito algunha cousa, que son proxectos que moitas veces, aínda que non teñas unha gran rentabilidade neles, axúdanche a ir crecendo e a ir facendo o nombre, porque cando te ven nun lineal, despois é máis fácil chegar a outro sitio, no? Eu viñeche a ofrecer este produto, onde vendes? No, vendo en tal, con este cliente. Entonces, ao final, é unha carta de presentación. É como cando nun currículum chegas, no, traballei nesta empresa e tal, destes anos, e desempeñei este posto de traballo e veño aquí para crecer. E din, ah, pois mira que ben. Entonces, nós fixemos un pouco eso. Pero tivemos que ir facendo a transición á distribución, sin perder a tenda pequena. É certo que é moi complicado para a tenda pequena moitas veces manterse, porque claro, os volúmenes que moven as grandes cadenas, pois eles non poden movelas e ao final a rotación é menor, pero bueno, intentamos estar tanto nun sitio como no outro, a través de distribuidores ou de venta directa. E outro dos puntos onde sempre intentamos ir pois foi ao sector hosteleiro. Incluso, bueno, pois eu recordo cando estaba alí ca miña bolsa, fun un día a Pontevedra e vin Casa Solla, digo, oh, este estrella Michelin aquí de Galicia, tal. Entón, pois, fun alí e levei o yogur e díxenlle, mira, veño aquí ca única intención de que o probedes e que me digades a ver que vos parece, porque levamos 4 meses e si vedes que está moi mal, intentamos cambiar ou facer outra cousa, pero bueno. Entonces, bueno, pois eles o que probaron e tal, empezaron a comprarnos e dixeron que, bueno, que era un produto que estaba moi bo, que era un produto moi lineal, homoxéneo, que lle gustaba, que tiña unha textura boa, un paladar moi bo, tal. E bueno, pois unha vez que tes un cliente deses na hostelería, no, e entonces aquí a quen lle vendes? No, vendo aí abaixo, tal. Eso, ah, pois eu tamén quero, porque claro, aquí somos moito de se o ten o veciño eu tamén o quero Pero se o veciño non o ten, ao mellor nin o proba, aínda que económicamente lle encaixe, que lle encaixe no menú ou o que sexa. E despois tamén outro sector que está moi en crecemento, que é o dos baristas e demais, pois foi un dos nichos que, bueno, pois que sí tivemos moita demanda, non? Por que? Bueno, pois porque o leite fresco crema moito mellor, se o transformas moi fresco, pois ten unhas características organolépticas que non che pode ofrecer un leite de brick, non? Entón, bueno, pois seguimos tamén un pouco na hostelería, sobre todo con esta xente, porque dáche moita vistosidade, e ao final axúdache a facer marca, porque evidentemente o que levamos son 5 anos no mercado, e son 5 anos nos que o noso único obxectivo é ir facendo marca, afianzando, e, bueno, intentar crecer un pouco ano a ano pa poder ser competitivos. E se un día, bueno, pois tedes idea de emprender ou algo, hai unha frase moi boa de Maxwell que di que cando queiras emprender en algo, habrá moita xente que che digan que non o fagas. Cando lle dixemos a nosos pais, estades locos, estades piraos, pa onde ides, quedades sin traballo, despois non ides ter onde traballar. Cando ven que non poden deterte, diranche como tes que facelo. E cando finalmente ven que o lograches, din que sempre confiaron en ti. E isto é así, non queda outra. Entonces, bueno, pois, o que é moi importante é que si alguén nun momento pois, ten unha idea, evidentemente, hai que madurala, hai que formarse, ver un pouco, non botarse aos coches, como se suele decir. Pero, bueno, a ver, a nivel personal, o O que nós vos podemos transmitir é que, a ver, hai veces que estás cansado porque non é o mismo ter un horario marcao que non ter horario, ou chegas á casa e tes que seguir facendo cousas e demais. Pero a nivel persoal, sobre todo, cando ves que, bueno, pois mira, xa tes unha pequeniña traxectoria, xa te van coñecendo e sobre todo van recoñecendo esa marca. Os compradores vanche pedindo cousas novas, ves que vas mellorando un pouco, bueno, pois o que atopas esa satisfacción personal, pois é moi boa. Despois, bueno, pois ves que, porque, bueno, tamén hai moitas, ao mellor, empresas que te chaman porque queren gestionar a túa carteira de clientes e tal. No, porque ti con quen ti quererías ter unha reunión con esta cadena de distribución? No, no, xa a tuven. E como fixeches pa chegar a ela? No, chamáronnos eles. Porque evidentemente, se ti fas un produto diferenciado no mercado, o que vai a precio está sobresaturado. Entonces as empresas, e isto pasa en todos os sectores, o que buscan é poder vender algo que sea diferente. Será mellor ou peor, pero diferente. Entonces eles o que fan é que búscante. Entonces nós, cando levábamos 7 ou 8 meses no mercado, que éramos nada, non movíamos nada, pois un día chegou un señor alí, todo trajeado, entrou pola porta e dixo: "No, es que yo soy el director de compras de Mercadona". "Pero de onde ves?" Dixo: No, de Valencia, vengo a propio intento para ver lo que sois". E nós, pero nós, isto é un chiste, non... Entonces, claro, por qué? Pois porque algo lle sonou, de feito, el díxonos porque viñera, porque eles teñen un equipo de prescripción que lle chaman eles. Entonces, ese equipo de prescripción téñeno nas tiendas todas da competencia. Entonces, ao mellor aquí en Galicia teñen 20 personas que solo se dedican a andar nos Gadis, nos Eroski, nos Froiz, nos Alcampo, e cando ven algo diferente, e ven que alguén o compra, pregúntanlle: "Oye, ti por que compras eso?" "No, compro porque é de aquí de Galicia, ou porque é máis natural, ou porque é máis sano, ou polo que sexa". Entonces ese equipo de prescripción chama a Valencia e di: "Oye, mira, aquí en Galicia estáse vendendo esto por esto, por esto e por esto". Entonces, automáticamente, claro, esa é unha estrutura que funciona moi ben, eles collen e veñen moitas veces pa investigar, outras veces pa intentar facer negocio. Non, nós nunca fixemos negocio con eles porque nunca nos interesou. Pero sí que sempre os escoitamos porque, como é unha empresa tan grande, saben un pouco a tendencia dos mercados. É dicir, fai 3 anos ou 4 xa nos preguntaban: "Oye, vós ides facer kéfir?" E nós, bueno, pois non sei, algún día ao mellor sí. É que a tendencia do kéfir está en crecemento. Ahora mismo véndese moitísimo. Entonces, son empresas que teñen unha capacidade de traballo moi importante. Entonces, bueno, pois é un pouco así un resumen a grandes rasgos do que é o noso proxecto, que, bueno, empezamos Susana e eu, despois incorporouse outro rapaz, somos cinco, houbo épocas nas que ao mellor necesitábamos ou era suficiente estar tres ou estar catro, e sin embargo mantivemos o personal porque, bueno, a formación que eles foron adquirindo, e nós, como somos cinco, facemos todos, casi todos de todo, non? E o que buscamos sempre é que sea un ambiente de traballo bo, e que somos, a ver, non unha familia, pero somos un bo equipo multidisciplinar, por así dicilo, porque non é Claro, o noso proxecto como é tan pequeno, é dicir, no, é que eu solo quero facer albarás e facturas, no, pois hai que facer albarás, facturas, pedidos, compras, e tamén hai que envasar iogures ou hai que facer outras gestións, non? Entón, bueno, evidentemente, pois é moi importante porque o futuro dunha empresa ao final é o equipo. Se algún día, pois, ou pertenecedes a un grupo, dunha empresa, ou vos arriesgades a emprender, pois as persoas ao final é o máis válido e, sobre todo, intentar emprender en algo que vos guste, non en algo que digas, no, voume meter nesto porque dá cartos. Se non che gusta, ao final non vai ter tanto éxito. E nada máis se tedes algunha pregunta, pois. Dábache un abrazo, como dicías ben, por terte aquí a estas horas, pero non podemos, solo pode ser así. Mirade, estamos rematando xa. Agradecerche, Alex, que volvas ao Laxeiro. Vámosche pedir que non esperes outros 20 anos, porque, bueno, a experiencia que escoitastes é unha experiencia de vida e é unha experiencia de traballo, de esforzo. e de preparación, que é un pouco o que tratamos ao organizar estas xornadas. Dádevos conta de que tanto Alex como Jaime, eu creo que son dúas imaxes claras do que debe ser este Lalín do futuro, xente nova, preparada, e que vedes que con éxito e traballando de cara a un futuro. Nós agradecercho, Alex, desexarche toda a sorte do mundo, que sigas facendo os yogures así de ricos. Solo había un comentario por aí de un fallo da ponencia, que tiviche traer unha cuchara e uns yogures, home. <laughs> Bueno, gracias. Ben, ahora, para xa ir rematando, vamos a ter unha mesa redonda, que a posibilidad, a mesa é cuadrada, pero sabedes que técnicamente son mesas redondas. Para que vos podades, calquer pregunta que queirades, tanto a Jaime como a Alex, os dous emprendedores que estuveron hoxe aquí, dous empresarios de éxito, que sexades, bueno, a calquera dúbida ou inquietude que teñades, que lla preguntedes. Vannos acompañar tamén o director e o alcalde de Lalín para cerrar xa o que son estas primeiras xornadas de emprendemento. Vale? Vámoslo sacando do que sí. Facíanos falta unha silla pa Uxío. No, non, espera, a ver se hai aquí, espera. Sí, dámoslo. Ah, sí. Alex, decíame José Manuel, claro, faltábanos. Mira, este é un cachiño do laxeiro para que leves para ti. Vale. Nós tamén coidamos da imaxe. Claro. Sí. Venga, vila. Así poñémolo alí que temos. Sí. Vila, tráeme unha silla, pasa, pasa. Podedes vos sentar, Pepe. Ti e eu no medio, poñemos aos emprendedores. Fáltame unha silla, xa está. Tú séntate aí. Jaime, tú aquí en el... Sí. Que? Sí, a ver. Como? Ben, xa para rematar o que son estas primeiras xornadas de emprendemento, vamos a empezar con esta mesa redonda que tiñamos prevista, que como vos dixen que técnicamente todas as mesas sempre se di que son redondas, pero xa vedes que na maioría pois non o cumplen. Acompáñanos Xosé Crespo, alcalde de Lalín, acompáñanos tamén Uxío, director do centro, e a sorte de contar, como vos decía antes, cos dous emprendedores, con Alex e con Jaime, que estuvestes xa antes. Eu voulle dar ahora a intervención ao alcalde e despois calquera duda, pregunta ou así, aproveitamos que temos aquí tanto a Jaime como a Alex, pois para que vos resolvan calquera inquietude que vos teñades. En nombre do Laxeiro, Pepe, gracias por acercarte e gracias por estar aquí en estas xornadas de emprendemento, que son as primeiras, pero a idea é que isto sea a semente e que vayan cada ano a máis. Gracias. Póñocho aquí, que así estás falando perfectamente. Intervención, canto tempo teño? Un minuto? O que Cinco. queiras. 5 minutos. Sí. O que me digades. Canto é o correcto? Canto sería desexable? Ah, vale. <laughs> Querido director, querido José Antonio, Alex e Jaime, alumnos do Laxeiro, sin dúbida, o primeiro que teño que empezar é por agradecer a deferencia que tuveren para invitarme hoxe aquí a estas xornadas. As xornadas de emprendemento poden ser boas en calquer parte do mundo, pero Lalín, unha das cousas das que presumimos os lalinenses, con ese sano orgullo que temos como os de Bilbao, pero máis pequeno, pero sí que Lalín ten un sano orgullo de ser de Lalín. Calquera ao longo da... Vós sodes moi noviños, pero eu que vivín en Lalín toda a miña vida, lémbrome que presumir un de Lalín, cando chegabas a Madrid, por exemplo, un de Galicia, un de Santiago ou un da Coruña, preguntáballe onde era e decía, son galego. Pero os de Lalín dicíamos, eu son de Lalín. Por lo tanto, esa especie de orgullo que nos reprochan algúns, eu creo que é sano orgullo. Logo tiñamos aquel vello lema que hai moitos anos funcionaba. Eu lémbrome a primeira vez que fun a Bos Aires, no centro galego había por aí unhas 25.000 persoas, porque aquela era a cidade galega máis importante, máis grande do mundo, porque había 1 millón de galegos. E alí igual había 25.000 personas, sin saber, cando dixeron que andaba por alí o alcalde de Lalín, pois lémbrome que iba pasando por as mesas e iba dicindo viva Lalín con razón ou sin ela, o que me deu un pau doulle un peso, ese de Carballo 30 reas. Eso, para que pode parecer algo chauvinista pola nosa parte, pero era un motivo de orgullo, non de chulería. Eu sempre o defendía porque parecía o que me dea un pau doulle un peso, ese de Carballo 30 reas, como a quen, a ver quen é o chulo que me toca. E o de viva Lalín con razón ou sin ela, con razón estaba ben, pero sin ela era como, por así dicilo, non moi apropiado. Nos tempos aqueles podría ser máis fácil, hoxe obviamente temos que quitarlle o sin ela, pero Lalín ten que vivir con razón. E Lalín sobre todo medrou, e a sana envidia, foi a sana envidia en na época de despexe económico despois, cando veu a democracia, porque sobre todo houbo moito emprendedor. Lalín e eu somos un pobo moi agrícola gandeiro, nós somos o concello con máis vacas de España, por moito que digan que a pastoriza por aí, no, o concello que máis vacas ten de España neste momento é Lalín. Éramos gandeiros, a ver, primeiro houbo moita xente na emigración, casi non hai ningún lalinense que non teña un familiar en Argentina ou en Venezuela ou en Suiza, pero aquí había a xente que non podía traballar no agro, pois emigraba. E despois esa emigración supreuse con a pequena e mediana empresa, empezou a haber unha serie de emprendemento e, lóxicamente, eso é o futuro. Lalín dou un petardazo para arriba e tendo unha agricultura cada paso con menos xente dedicada a ela, pero esa agricultura máis potente, e tendo unha pequena e mediana empresa florecente, pois puxémonos aí en pé de igualdade de algunhas cidades. E hoxe temos unhas infraestructuras importantes, pero se non fora porque Lalín houbo emprendemento natural, xente sin formación académica non como a que podedes ter vós, senón que simplemente de coidar vacas, a moita honra, ou de facer calquera outra actividade no agro, pasaron a ter un tallerciño de algunha cousa e doutra, e cando tal, pois conseguíronse ter aquí empresas que todos coñecedes. E eso, sin dúbida, é porque Lalín, aquí no centro de Galicia, ten algo especial que ao mellor outros sitios non teñen, ao mellor a xente é máis arriscada. Hoxe tedes aquí dous magníficos exemplos que vos estuveron falando e que estou seguro que vos podían dar moitas leccións, pero que son exemplos cada un no seu sector, do que nos sentimos tremendamente orgullosos de Lalín, porque reflexa ese espírito emprendedor de xente nova. Alex, cun produto moi tradicional, puxo algo especial e montou algo distinto. E nun sector que xa está todo inventado, porque en agricultura está todo inventado, pois fixo algo distinto que vale para o que creo eu que debemos facer en Galicia. En Galicia non temos extensión para producir alimentos en grandes cantidades. Nós podemos producir alimentos moito máis, digamos, en extensións moito máis pequenas, pero de moita máis calidade. O produto agrícola, pois Galicia calidade é algo que callou, por qué? Porque o que vai de Galicia, se realmente é de Galicia, un plus de aceptación. Por eso nós en Lalín tamén queremos crear un sello de Lalín calidade dependente de Galicia calidade. Xa estamos traballando nese sello de calidade porque Lalín soa ben por aí adiante. E como digo, temos un certo orgullo de Lalín en Madrid, podes dicir en calquer parte de Madrid, Que eres de Lalín, que non saberán moito onde queda, pero saben que Lalín, alí hai bos produtos. E Alex conseguiu cun produto tradicional de toda a vida innovalo e sacar pa diante un produto que creo que, como decía, é o que nos pode valer. E que debemos facer aquí? Producir alimentos para ricos. E non me entendades mal o de alimentos para ricos. Alimentos para ricos non é para os que teñan máis poder económico, senón alimentos diferenciados que poidan ter un plus no seu precio que valga para que, como podemos producir menos cantidad e máis calidade, esa calidade poñela en valor. Para que me entendades, os produtos agrícolas de Lalín e os produtos agrícolas de Galicia tiñámoslo que vender todos no Club Gourmet do Corte Inglés para poder poñerlle ese plus. E podemos facelo, sin dúbida, con xente como Alex, que sin dúbida foi un avanzado ao seu tempo, que naceu nunha aldea de aquí da nosa comarca e que reinventouse a sí mesmo e hoxe ten un produto que pola liña que está seguindo estou convencido de que ten moito futuro. Por lo tanto, copiade de xente como eles. E Jaime, que é outro mundo totalmente distinto, pois non, meteuse no mundo das novas tecnoloxías e anduvo polo mundo, gustoulle andar polo mundo, a verdade é que coñece o mundo como nos gustaría coñecer a moitos. E nese emprendemento nato eu tiven a honra de tratar con seu pai, que foi compañeiro meu, polo tanto vino desde que naceu, conozco a Jaime desde que naceu, e teño un gran tato con seu avó, e polo tanto vio e vía como andaba un día nun sitio, outro día noutro, logo intentou unhas cousas, intentou outras, e ao final buscou un produto exclusivo que cando aínda se empezaba a funcionar, pois meteuse e conseguiu facer unha empresa que é un orgullo para os de Lalín. Esta empresa é coñecida en Madrid, non tes que explicar donde é Aerocámaras, e en Europa xa funciona internacionalmente, e iso gracias a que tiña clara unha idea e botouna pra diante e parecendo de, pero como van montar unha empresa punteira a nivel nacional cos medios que hai, encima en Lalín? Pois sí se pode facer porque hoxe dá igual prácticamente onde estés. Por iso é importante dotar as nosas aldeas para que o noso término municipal e a Galicia inteira rural teñamos boas dotacións. Hoxe o que máis necesario, hoxe casi máis que ter unha boa pista asfaltada, que fai falta, sin dúbida, é un bo alumbrado de recollida de lixo, o que hai que ter é fibra óptica nas casas. Estáse loitando por eso, aínda a medio plazo, no ano que vén, a finales do ano 22, en teoría, haberá 200, digo en teoría porque non depende de nós, pero é un tema do Ministerio que creo que agora cos fondos Next Generation vanlle dar un pulo importante. Le animamos ter 200 aldeas das 320 que temos con fibra óptica. Eu na miña aldea, que hai xa 20 aldeas nas que podes contratar, a miña aldea alí en Filgueira, eu teño 600 megas na casa. Cando en Lalín non se podían contratar 600 megas, eu teño 600 megas. Máis que suficiente para o que eu necesito. E antes tiña un cacharriño que, inda que me vendían que tiña 10 de baixada e un de subida, ao final non tiña nada, porque non me funcionaba casi nunca. Por lo tanto, non podía ter unha televisión, non podía, me refiero, conectada a internet, non podía ter o que hoxe fai falta. Entón, cando teñamos o que creo que en pouco tempo ímolo ter, porque, como digo, o 85% da poboación de Lalín terá acceso a fibra óptica a final do ano que vén, como digo, en teoría. E logo suponse que o 100% no ano 25. Iso é o que dicían, porque estes fondos dos 140.000 millóns, 70.000 van para Fondo Next Generation e unha parte parece que o van destinar ao que chaman a España vaciada, entre o que nos inclúen, aínda que a España vaciada en Galicia é un término totalmente distinto, pero que sin dúbida podremos facer calquer tipo de emprendemento en calquer sitio. Así que o importante é a idea, é o concepto, como dicía Manquiña. O resto, pois depende das ganas que teñades de facelo. E hoxe tuvestes a sorte de ter a dous fenómenos que eu coñezo perfectamente e que, desde logo, para nós é un orgullo. Así que copiade deles. Quero agradecerlle a José Antonio a deferencia de haberme invitado aquí. Sin dúbida estas xornadas ogallá as manteñades porque son moi interesantes, especialmente nun pobo como Lalín. E agora, pois, non me quero estender máis, simplemente que parece que nos vades preguntar tanto a Alex como a Jaime, todo o que se vos ocurra, e se que me queredes preguntar a min, dicía Muxío tamén que me puñera á vosa disposición. Eu prefiro poñerme á vosa disposición ca do Uxío, porque este é un director que non vos podedes imaginar o difícil que é traballar no bon sentido con el, porque el cando se lle mete na cabeza conseguir unha cousa, vai por ela e empeza a mallar hasta que a consigue, non para. Polo tanto, é difícil dicirlle que non. Así que facédeme preguntas, se queredes algunha pregunta fácil, eu estou disposto a respondela. <laughs> Moitas gracias. Entón, como facemos agora? Non vos cortedes, vos preguntade o que vos dé a gana, despois xa se responderá o que se poida, pero vos dádelle pa diante que non importa. Bueno, lo acabas de decir ahora mismo. Nosotros lo que pedimos es actitud, ¿no? Es decir, capacidad de esa flexibilidad de la que hablábamos antes, esa capacidad de aprendizaje, ese esfuerzo, ¿no? por reciclarse, especializarse, formarse y, bueno, otra de las cosas obviamente es que se integren en el ADN de la empresa, ¿no? Que es ese ADN emprendedor y ese ADN que quiere levantar barreras y que no ve fronteras, ¿no? O sea, sobre todo, lo que buscamos, más que mirar un currículum o mirar una formación concreta, como nosotros vamos a tener que especializarles, lo que miramos es esa actitud y esas ganas, ¿no? de trabajar y obviamente lo que nos transmiten en las entrevistas, sobre todo esto. A ver, nós xa vos dixen antes tamén, a ver, é un pouco na liña do que di Jaime, a ver, nós sendo ingenieros poñernos a facer iogures cando de biología non tiñamos nin idea, pois, a ver, sí, da algunha asignatura que fixemos entón, a clave é que a persoa que este integrada nese equipo, que se sinta parte del, e sobre todo esa persona nótasllo, non? Cando fas unha cousa nova, che pregunta e se integra, non está alí a pasar o tempo, non? Eso ao final é o que necesitas, non? Porque pois de aí vas crecendo, vas crecendo. É o tema das aptitudes. Si ti non tes unha persona cualificada en certo aspecto, no exterior podes contratalo, non? Pois podes subcontratar o que precises. Pero a actitud sí que non a dar subcontratado. Entonces o importante sobre todo é que esa xente, sobre todo nós que somos unha empresa pequeniña, non? Que temos que ser polivalentes, pero sobre todo creer no proxecto. Eu cando comentamos, porque tamén nós somos moi transparentes, porque como estamos moi xuntos sempre, fun a esta reunión, a esta posibilidade, ti ves a unha persona e di, ah, pois que ben, temos esta posibilidade, podemos facer isto, vender isto, ao final vai ser bo pa todos. Esa é a clave do éxito, porque si non tes un equipo así cohesionado e involucrado, pois non ten moito sentido, non? Pouco importa que estudiaras ingeniería aeroespacial, se ao final non te involucras no proxecto que estés, pois non ten moito sentido. As grandes empresas que se puxeron en Lalín, a cualificación que tiñan os fundadores e os coñecementos científicos eran máis ben escasos. E ben vistes a cantidad de empresas que se montaron. Por lo tanto, ou mismo Amancio Ortega, por poñer un exemplo así xa moi excepcional. Amancio Ortega viña a vender aquí a guerra, viña a vender esas batas de guata, el persoalmente viña a vender aquí a guerra, Chantada, e mirade o imperio que montou, polo tanto, é cunha formación mínima, polo tanto, se tes a idea, canta máis cualificación teñas mellor, pero o importante é ter esa actitud. A ver, eu simplemente decirvos que ao longo destos anos, pois, me chamaron moitas veces das empresas pedindo se tiñamos personal para mandarlles, non? E nunca me pediron nin a titulación, moitas veces, porque aquí temos varios ciclos, ou temos... E sempre, o que querían sempre era unha persona que tuvera ilusión por ir para esa empresa, que quixera ir traballar á súa empresa. Xa sabemos todos logo que cando ti empezas, pois o soldo e os salarios pois son o que son ao principio, pero tú tes que ter voluntad de querer traballar na empresa. Nunca na vida houbo tantas oportunidades como tendes hoxe. O problema é ter a idea se tendes algo na vosa cabeza que queredes facer. Se tendes algo na cabeza que queredes facer, hoxe tendes todos os medios do mundo. Vale? Empezando por o viveiro de empresas que tendes aquí. Planteádello ás personas que van quedar aí. Na xente que conozades. Vale? Vais a abrir ahora unha oferta grande de ciclos aquí, incluso. Este ano van a haber dous ciclos superiores máis aquí, neste centro. Mañá sale no periódico un especial deste instituto. E veredes todo o que se vai ofertar. Desde FP dual a ciclos superiores de acondicionamiento físico. Co cal van a haber posibilidade de ser no futuro emprendedores tamén. E querer montar pois, unha pequena empresa de entrenadores personales ou de xente que atende a xente maior, etcétera, etcétera. Ou de ser o día de mañá pois, vos empresarios pequenos que empezades e chegades a unha gran empresa. Nunca na vida houbo tantas posibilidades para crear aquí, en Lalín, cousas como se poden facer ahora. E falamos de emprendemento. Non vos quedes solamente ir a traballar a unha empresa. Vos sodes tamén, e tendes que ser capaces, de iniciar proxectos aquí nesta nosa terra. O Laxeiro está apostando por eso. Desde o Concello se nos pide, vamos a colaborar con ele, e le van a colaborar conosco, no ciclo superior ese que vos comentaba, gracias a ter aí, e podo dicilo, aí o Arena, pois eso, ahora vemos as cousas. Non se pode ser mentalidades pequenas. Hai que pensar sempre que no futuro van ser necesarios. E gracias a eso, hoxe podemos ofertar isto. E isto é unha cadena que se vai ampliando. O sea, non entro no mundo agrícola ou no mundo... Aquí hai todas as posibilidades do mundo. O que hai que ter é ese germen na cabeza. A idea, traballala, buscala e ir adiante. E aquí tendes un viveiro, seguramente hai máis viveiros por aí, dádelle e non paredes. Tendes que ser capaces de empezar como empezou Megodeza, como empezou unha empresa deste tipo que eu conozco e sei como empezaron. E empezaron con unha idea. E hoxe están aí donde están. Así que, ánimo e veredes como pode haber no futuro grandes empresarios aquí. Moi ben. A ver, nós cando comezamos con o noso proxecto, pois tiñamos 30 anos os dous. A ver, é importante, ou para nós foi moi importante, sobre todo polo traballo que eu desempeñaba, as empresas teñen todas moitas similitudes. Ao final ti tes os teus proveedores aos que lle tes que mercar algúns componentes ou o que sexa, fas unha transformación e despois tes un canal de distribución. Claro, si cando rematas a carreira emprendes, bueno, pois é máis complicado, sobre todo no noso caso, porque, bueno, eu pola experiencia que podía ter laboral e o coñecemento de posibles proveedores, colaboradores e demais, porque nunca se pode perder oportunidade de nada, é dicir, sexa aquí, sea nunha festa, nunha reunión, no que sexa, podes aprender de quen menos te esperas, non? Entón, claro, cando podes ter eso, ao final facilítache moito, porque eu traballei nunha empresa que pois, era do sector químico, que nada ten que ver co sector lácteo, pero ao final ten moita similitude, porque ao final é un líquido que vai nun envase, que se vende na distribución, entonces todo eso que poidas ir tendo, por eso que é importante, a ver, na empresa, si rematas os estudios, eu realmente creo que tamén é moi importante, que non ten exactamente que ver con eso, pero sí ten que ver. Ás veces hai moito medo a elixir unha carreira e ao segundo ano ter que cambiar, porque moitas veces a xente pensa que é un fracaso. E realmente, eu dicíavolo antes, tes que facer algo no que estes a gusto, e que che guste de verdade, non facer algo porque che o din ou porque vai ser o mellor, non. Eu coñezo moita xente que estaba estudiando, ao mellor o primeiro ano de carreira pois non era o que el buscaba, fixo outra cousa, e desarrollouse aí e creceu. Entonces, bueno, pois, se ti estás neso, estás cómodo e che gusta, vas ter máis posibilidades de éxito. Se despois chegas a unha empresa, tes unha oportunidade de traballo, pois tamén moitas veces hai que ser honestos con un mismo. Para ter esa actitud boa, tes que estar nun sitio que estés a gusto. Se ti detestas algo e hai unha oportunidade de traballo e dis, bueno, vouno coller porque o necesito. Bueno, pois ao mellor é unha necesidade, pero tamén é mellor ser honestos con un mismo e decir, realmente vou dar todo o que podo e voulle sacar o proveito todo o que podo a eso. Entonces, ás veces hai que pensar as cousas nese aspecto. E creo que todo o que poidas coller de formación, pero. Dediques ao que te dediques, porque nós, jolín, do sector lácteo non tiñamos nin idea. Por sempre hai oportunidade de subcontratar cousas, pero sobre todo de coñecemento que teñas vaiche axudar, porque vas ir máis deprisa, non? E se non vas ir máis lento, e bueno, pois tampouco hai que ir a velocidade de cohete, pero para ter un bo futuro, pois as bases son boas, e bueno, pois todo o que viñamos falando, formación, coñecemento e todo isto, pois é clave. Bueno, yo por ser concreto, sobre todo, y por centrarme en algún concepto, el contra más claro es la falta de experiencia y sobre todo la credibilidad, ¿no? Cuando tú tienes, yo mi primera empresa la monté con 23 años, cuando tú vas a una reunión a Madrid, intentas vender algo, o vas a un organismo público, o vas a cualquier sitio, o te sientas con un posible socio, esa credibilidad no es la misma, ¿no? Que ahora. Ahora es mucho más fácil reunirte, convencer, oye, ya tienes una trayectoria, ya tienes unos conocimientos. Esa es la parte más dura y más difícil, ¿no? La mejor, sin duda, la ventaja más grande que tuve fue el no tener miedo. Es decir, con esa edad no tienes miedo de equivocarte, sabes que tienes tiempo a volver a tomar otros caminos y, de hecho, yo lo decía antes Pepe muy bien, yo no es mi primer proyecto. Yo antes de este proyecto monté 3 proyectos y unos me fueron mejor y otros peor, pero en todos esos, yo siempre digo una frase que ahí o ganas o aprendes, ¿no? Entonces, al final, en todos esos proyectos aprendí para ponerlos en práctica en este y quizás eso es lo que me ha llevado a que este, finalmente, me salga mejor que los demás, ¿no? Pero sobre todo, bueno, en ese tema que estábamos hablando antes de la actitud, tanto para el emprendedor como para la persona que vas a contratar, el empleado, es fundamental, ¿no? Que entre en ese ADN, que te lo creas, que proyectes, que sepas a dónde vas a llegar, que lo pienses muy bien y lo analices, eso sí, porque también es, o sea, el emprender es muy bonito decirlo, pero es duro hay que tener muy claro hacia dónde vas y lo que vas a hacer y cómo lo vas a hacer, porque un fallo te puede llevar al fracaso. Pero no, yo diría que no tengáis miedo, tiraros para adelante, asesoraros bien, escuchad, observad, y esa parte de convencer o esa parte de credibilidad con la edad que tenéis ahora mismo, pues la vais a ir ganando con el tiempo, pero que tampoco os desesperéis si de primeras es más difícil entrar, ¿no? Al final hay que ser perseverante y al final acabas entrando y acabas ganándote esa credibilidad y esa trayectoria que te permite después seguir creciendo y mucho más rápido. Bueno, pois, se non tendes ningunha preguntiña máis, e supoño que xa estades un pouco cansados, pois nada, pechamos estas primeiras xornadas de emprendemento aquí no Laxeiro, pero isto non termina aquí. Eu espero que despois destas xornadas, na vosa cabeza nazan moitas dudas, moitas inquietudes, moitas ganas de pensar, pois eso, todo eso reflejado nos profesores, contade a partir de aquí aquilo que se vos ocurra, e de todas as maneiras, isto é unha vida que continúa, sodes moi novos, e o que decía ahora Jaime, é dicir, iniciades cousas que salen mal, pois hai que intentar outra, é dicir, pero o que non vale é estar parado, non salir da casa, quedarse quietos, non, eso é o camiño é seguir pa diante sempre, porque algunha desas cousas que intentedes saldrá, ten que salir, e nese camiño pois tendes axudas, e por suposto esta casa sempre estará para axudarvos. Vale? Así que gracias a todos por ese comportamento que tuvestes e venga, a tirar pa diante, vale? Gracias a todos.